Bueno, pois eu estou moi contento de estar aquí, de ver que hai tanta xente interesada en escoitar un tema que efectivamente pode asustar a máis dunha xente, e penso que non, que aquí estamos un número de xente interesada no tema. Eu veño en nome da editorial, eu sou Miguel Vázquez Freire, e esta colección quería empezar contando precisamente o mismo que contei cando presentamos a colección. As tres razóns que me levaron a propoñer a Xerais crear esta colección. A primeira é contribuir a un desmentido que xa debería ser definitivo e clarísimo, non debería facer falta, da non idoneidade da lingua galega para expresar contidos científicos. A moitos lle pode parecer neste momento un mal chiste, un chiste tonto, pero os que levamos moitos anos nesta teima a prol do galego, lembramos cando había xente que decía que o galego solamente era unha lingua que servía para a poesía, era unha lingua poética, pero probablemente nin sequera para a novela, literalmente, xa non digamos para a filosofía ou para a ciencia, non? Bueno, eu creo que se cadra non está, xa digo que agora sonamos a mal chiste, pero se cadra nestes tempos en que con todo o que se está caendo ahora mismo, non, en torno a cuestión das linguas, pois non está de máis lembralo, non? Porque ninguén pode asegurar que argumentos así de ridículos non volvan ser recuperados por certos sectores que son especialmente recalcitrantes a recoñecer os dereitos das linguas dos falantes, os dereitos son dos falantes, os dereitos dos falantes en linguas minorizadas. A segunda razón é combater a asimetría na valoración da incultura científica con respecto á humanística. Por poñer exemplos banais, non? Se alguén dixera que non sabía quen era o autor do Don Quixote ou de Follas Novas, non culpo, pero se alguén non sabe, xa non digo que hai dúas relatividades, senón quen foi o primeiro en formular a lei da inercia, non? Pois iso non é incultura, abonda con que digas que eu non son de ciencia, xa quedas exhibido, non? Como sobre esta simetría penso volver despois, pois non avanzo máis ao respecto, ainda que creo que é un punto esencial, un dos eixos da idea de que nace a colección. A terceira é a ausencia do subxénero que habitamos chamar de libro de información, que prácticamente era inexistente no que, unha certa perífrase indiscutible se deben chamar o sistema literario galego. E aí dentro de ese concepto de libros de información é donde eu creo que se poden englobar precisamente os libros de divulgación científica, e isto se cadra merece unha moi breve digresión informativa. A miña personal colaboración con Edición Xerais de Galicia comezou ca colección Merlín de literatura para infancias, literatura infantil, que é unha colección que aínda existe agora e que eu cooperei en poñela en marcha xunto con Xosé Lastra e con Agustín Fernández Paz. Despois, a soas con Agustín, chorado amigo e grandísimo escritor, non? Pois ben, ainda hoxe sigo como colaborador externo da editorial, colaborando en temas asociados ao campo da literatura infanto-juvenil e relacionados ca educación. E desde sempre unha das miñas teimas era que había que facer algo para compensar o déficit que presenta na produción editorial galega esos chamados libros de información, que é un nome dentro do que se debe englobar, como decía antes, os libros de divulgación científica dirixidos a lectorado non universitario. E a colección Básicos Ciencia nacía para cubrir justamente esa eiva. Sobre libros logo, a cuyos autores solicitamos non só a precisión e rigor que a súa condición de científicos xa garante, sino ademais o uso dunha linguaxe accesible
mesmo amena, cando o contido permite, de xeito que podan ser lidos por mozos e mozas que agora mesmo están cursando a educación secundaria. A miña idea é que incluso señan libros que podan conquistar a ese tipo de lector, mesmo ainda que non pasen pola prescripción do profesor. Normalmente, moitos deles van ser o resultado dunha prescripción, naturalmente, pero deberían ser libros que despertaran por sí mesmos a ganas de ser lidos por parte de ese tipo de lectores y que, digamos, empezase a funcionar, espero que pase con este libro, o boca a orella entre os propios rapaces, porque os libros son atraentes de por sí, non? Pois, eu agora mismo podo decir que máis completa satisfacción que o libro que aquí teño nas miñas mans, Introducción á relatividade de Einstein, satisfai a perfección estas condicións. Acabo de relelo para preparar estas notas e foi unha lectura, pois prácticamente unha sentada, unha lectura que comecei tamén porque en este momento estou un pouco máis liberado de outros traballos e me puden permitir lelo sin deixalo, pero porque ademais o libro tiraba de min, e é un libro que é capaz de concentrar na brevidade de apenas 140 páxinas a enorme complexidade da física contemporánea, retrocedendo a xénese da física moderna con Galileo e con Newton, hasta chegar aos nosos propios días, con datos informativos de agora mismo, non? Bueno, Vilalta consigue dotar a narración dunha tensión que eu o comparo a unha novela de aventura, porque, de verdade, creo que se pode decir que a gran aventura dos nosos tempos é a aventura científica. É unha auténtica aventura cos seus grandes heróis, entre os cales, evidentemente, ocupa un lugar central o Albert Einstein. Libros como este, coido eu logo, son importantes ademais pola contribución na corrección, e vou a decir unha cousa que podes ter as súas máis e os seus menos con algún profesor do ámbito científico, pero diré, a corrección de certos desvíos ou deformacións, por así decir, que provoca o ensino das ciencias en secundaria. Como profesor de secundaria, máis dunha vez teño, non direi que discutido, pero comentado, a veces casi rozando a discusión, con colegas profesores de física, eu son profesor de filosofía, a imaxe errónea que se transmite no estudantado de ciencias ao presentar os contidos científicos desprovistos de calquera contexto histórico. Isto crea a impresión, a min, de que hai unha perfecta continuidade entre as achegas de Pitágoras, Euclides, Arquímedes, as de Galileo, Kepler, Newton, ata chegar as de Maxwell, Einstein, Heisenberg, ainda que estas últimas, normalmente, hasta onde eu sei, teñen escasa presencia no currículo de secundaria. A ciencia vese así, erróneamente, insisto na miña opinión, como se fose o resultado dun continuo amoreamento de señais descubrimentos perfectamente coherentes entre sí, cando non como un sistema pechado e histórico. Aquí está, isto é a ciencia. Neste libro, Vilalta amósanos aos científicos como eses traballosos heróis dun proceso de búsqueda, iso que decía Karl Popper na súa autobiografía, a procura interminable, no que non faltan os pasos falsos, os retrocesos, as incertezas. Eu diría, ademais, que nesta prodigiosa saga que é a lectura da ciencia, Vilalta está nos describindo, a non ser ese o tema que explícitamente el destaca, está nos describindo o caso dun héroe singular, dun héroe excepcional, solitario, desa gran aventura. Está nos describindo a última gran epopeia do científico illado que resolve os enigmas da natureza no seu estudio privado sen apenas colaboración exterior. E abre así a porta, que se abre nas últimas páxinas, a visión da ciencia
como produto dun novo heroe, este xa un heroe colectivo e colaborativo. Por suposto, a ciencia sempre foi o resultado dun traballo colaborativo, mas hoxe o é máis que nunca. E isto evidenciase especialmente no capítulo 6, e penúltimo do libro, onde se detallan os experimentos desenvolvidos por numerosos científicos para chegaren ás probas empíricas que acreditan a validez das teorías de Einstein. Circula por aí unha anécdota, non sei se é moi fiable, segundo a cal Arthur Eddington, que foi o científico que dirixiu a expedición organizada pola Sociedade Astronómica de Londres en 1919, que proporcionou a primeira gran evidencia experimental a favor da teoría da relatividade xeral. Este Eddington, se a anécdota fose certa, ofreceu a Einstein a oportunidade de acompañarlo. E este, repito, se a anécdota fose certa, que non o sei, renunciou ao convite ca fachendosa frase: non preciso ir, xa sei o que van a tocar. El tiña tanta seguridade nas deduccións perfectas das súas ecuacións matemáticas que non necesitaba a prova empírica. Pero a ciencia sí, a ciencia necesita esas provas empíricas, non? Bueno, sexa ou non certa anécdota, o que resulta indiscutible que esa imaxe do científico señalioide e autosuficiente, do que, en efecto, Einstein é a súa representación, mesmo a nivel icónico, máis popular, é xa algo do pasado. Por máis que moitas veces os relatos, incluso de ahora mismo, no cine, na televisión, insistan nela. Por outra banda, contra a imaxe da ciencia como un campo de escuras abstraccións que pouco ten que ver ca vida de noso, Vilalta ten a habilidade de saber conectar os datos aparentemente máis distantes da ciencia esencial, outra cousa sería, e isto quería falar, a ciencia aplicada, que son os que constitúen os datos que compoñen a teoría da relatividade restringida e xeral de Albert Einstein. Pois ben, ele conecta esas abstractas teorías con aspectos da nosa vida cotiá, aspectos que a maioría das persoas ignoramos que garden ninguna relación con elas. Por poñer un único exemplo que te decía antes, pero que me parece moi significativo, os GPS, que casi todos levamos xa incorporados aos nosos teléfonos móviles, non serían posibles se previamente Einstein non tivera formulado a súa teoría. O que todos nós, que non somos físicos expertos, ignoramos e, ademais, os complexísimos cálculos que son precisos para que o GPS nos leve pola ruta máis rápida ata o noso destino. Vilalta, por exemplo, nos explica que para proporcionarnos un servicio que ahora vemos tan natural como facer unha chamada telefónica ou conducir o coche, son precisos varios satélites dotados de reloxos atómicos orbitando alrededor do noso planeta a grandes velocidades e comunicándose entre eles, enviando sinais, estou lendo casi unha cita literal do libro, a velocidade da luz no baleiro, o que si se precisas correccións para evitar justamente os efectos da relatividade do tempo. Bueno, agora ven o máis espectacular de todo. Resulta que un erro dun milisegundo nos cálculos do GPS equivalería a unha desviación de 300 kilómetros. Bueno, eu confeso que nunca me fiei de todos estes cacharros. E despois de ler eso, pois ainda me vou fiar. Por máis aparte. Isto ten, na miña opinión, unha importancia imposible de exagerar nun intre este que vivimos hoxe na actualidade, en que por unha parte toda a nosa vida está mediada pola intervención dos complexos aparellos tecnolóxicos que condicionan as nosas máis elementais decisións e que mesmo ameazan nun horizonte que é cada vez menos utópico, un horizonte que cada vez está sendo cada vez máis real, amenazan por tomar as decisións por nós. Que a día as máquinas van Matrix, a película Matrix, que algúns terán visto, non? Até que punto nos recatamos realmente da nosa estreita dependencia do complexo científico técnico que fabrica o mundo que nos rodea?
somos conscientes de que o analfabetismo científico que caracteriza a boa parte da población contradí o ideal democrático según o cal a organización social debe ser o resultado das decisións conscientes da maioría dos cidadáns. Unha democracia xa, precisa de cidadáns ilustrados, e non hai cidadáns ilustrados, hoxe en día, sen unha formación científica básica. Neste punto, eu reivindico para libros como este, para coleccións como Básicos Ciencia, para a divulgación científica en xeral, unha función non só educadora e formativa, senón unha función directamente política. O campo das ciencias se ten ampliado de tal xeito que nin siquiera entre os propios científicos é xa posible o sabio universal que ata o século XVIII constituía un ideal que ainda se podía acadar. A especialización e o papel dos expertos é xa logo inevitable. Pero, aínda que non todos podamos ser xa expertos ou coñecedores especializados, si todos podemos, e debemos, penso eu, ser cultos coñecedores dos principais avances e tamén dos principais problemas con que se enfrontan as ciencias. Percibes, ademais, nos nosos días unha tendencia a demandar da ciencia, e non só da ciencia, da cultura en xeral, resultados prácticos máis ou menos inmediatos. Isto é particularmente problemático cando o que os filósofos da ciencia chaman a revolución tecnocientífica impón un vínculo cada vez máis estreito entre calquera investigación científica e un complexo e custoso aparello tecnolóxico. O que é o mesmo, unhos caros investimentos económicos que só poden ser asumidos pola alianza entre poderosas empresas privadas e cuantiosos recursos públicos. Consecuencia, a que a ciencia pode acabar someténdose aos intereses das empresas privadas ou incluso ás exigencias da cidadanía de resultados prácticos. Que pase isto, e isto, se non vale para isto, pois, bueno, de novo eu teño que decir que o libro de Vilalta, aínda que non afronte explícitamente isto, dá argumentos para que nos decatemos de que a ciencia esencial é absolutamente indispensable para que se produzan logo os resultados das ciencias aplicadas e que, por lo tanto, calquera exigencia de resultados inmediatos pode ter, ao final, consecuencias catastróficas para a propia ciencia. E xa para ir concluído, porque aquí, sobre todo, hai que escoitar ao autor. E volverei, como anticipei ao inicio, sobre o tema da simetría entre cultura científica e cultura humanística. Unha falsa e para min gravemente errónea asimetría. Non hai ou non debería haber oposición entre as dúas culturas. As dúas son creacións humanas, as dúas deberían estar vinculadas con facernos mellores seres humanos. As dúas son logo un amplo sentido humanistas. Este sería a miña opinión, non? É ben sabido que foi en 1959 cando o físico e tamén novelista británico C.P. Snow cuñou o concepto das dúas culturas para advertir sobre a crecente escisión entre ambas as dúas no dominio dos estudos universitarios. E máis recentemente sale ao campo desta polémica o estadounidense Jock Broman, lanzado a atraente proposta dunha terceira cultura capaz de tender pontes entre as dúas culturas extendidas. Creo que non é o momento, a mellor si hai un tempo para un debate posterior, podemos falar algo desto, para profundizar en isto, pero eu atrevo-me a decir que o libro de Vilalta tamén significa unha achega a esta ponte, a este concepto dunha cultura que sabe establecer pontes entre o científico e o humanista cultural. Solo unhas pinceladas a favor deste aspecto. Salienta con razón Vilalta o papel que na definitiva aceptación e popularización da teoría einsteiniana da relatividade xogaron as vanguardas artísticas. Pola miña parte, non estou seguro de hasta que punto pode perseguirse o rastro das ideas de Einstein nas novelas máis experimentais de James Joyce ou nos poemas de T.S. Eliot, pero a evidencia me parece innegable no caso que cita dos pintores cubistas
ou en moitos casos surrealistas de Dalí. Non hai máis que pensar nos seus blandos, non? Os reloxos blandos son imposibles de concebir, sino que porque previamente se está popularizando a teoría da relatividade. Eu, pola miña parte, podería engadir o impacto nas ideas filosóficas, non sempre froito dunha comprensión adecuada dos enunciados científicos da teoría, como se ten alucido respecto do uso que Ortega y Gasset fixo da relatividade asociándoa co seu perspectivismo epistemolóxico, o que non fai máis que insistir na necesidade de esa cultura científica, que parece ser que ni siquiera Ortega y Gasset tiña unha cultura científica suficiente para entender o salto que daba de uns enunciados a un campo, o epistemolóxico, no que non necesariamente estaría vinculado. Alén diso, en todo o libro de Vilalta hai alusións frecuentes a un xénero da ciencia ficción que é, sen dúbida, o ámbito da creación cultural que se alimentou máis directamente do profundo cambio do paradigma que introduciu a teoría da relatividade. Seguramente a parte máis popular se cadra tamén a que ten producido interpretacións imaginativas máis escasamente rigurosas, e toda vinculada cos paradoxos provocados pola ruptura co tempo absoluto do paradigma newtoniano. Vou poñer un único exemplo, que ao mellor máis xente ten visto, Interestelar, unha película do ano 2014 de Christopher Nolan, na que o viaxeiro espacial, protagonizado por Matthew McConaughey, que nunca sei capaz de pronunciarlo ben, intento coller o apelido inglés, pero é complicado para mí. Acaba regresando do espazo para reencontrarse ca súa filla. Unha filla que, cando a encontra con él, é case centenaria. Para o viaxeiro ten transcurrido un lapso de tempo relativamente curto. En cambio, para a súa filla adolescente que permaneceu na Terra, transcorreu toda unha longa vida. Sei que moitos espectadores aínda hoxe ven estas hipótesis que son tan contrarias, evidentemente, ao noso senso común como simples fantasías cinematográficas, mas abunda con que botemos unha ollada na Wikipedia para constatar que o filme contou cunha exixente asesoría científica. Físico teórico Tim Turner, que foi o asesor incluso no tipo de gráficos que había que utilizar para representar os como se chaman, furados de verme, non? Bueno, sabedes, o lector deste libro cantas cousas maravillosas lle agarda. O lector deste libro poderá descubrir que en cambio, por exemplo, outras películas como a divertida saga de Retorno ao Futuro se sitúan xa fora do campo da compatibilidade científica, porque precisamente a viaxe no tempo só ten unha dirección e non é posible viaxar ao pasado. Se o queren saber, xa saben, lean a Introducción ás relatividades de Einstein, e agora os deixo co autor. Bueno, boas tardes. Antes de nada, agradecer a agrupación Alexandre Bóveda por este acto. Xa non me podo queixar, hai un ano e pico me lamentaba da división esta das dúas culturas, que eu xa aposto que creo que sacas aí tres culturas, que sacas esa veciña aí, igual que da filosofía natural, cando Newton escribiu o seu libro, que foi base, no que hoxe en día tenemos por ciencia experimental, chamou dos principios matemáticos de filosofía natural. Por que era a filosofía natural? Foise, digamos, separando, se separando, e apareceron esa física, logo posteriormente como consecuencia a química, logo a biología, tal. E hoxe en día eu son que creo xa que empeza a haber aí un pozo entre tecnoloxía e ciencia como tal. Entón xa rimo casi a ciencia, as humanidades e a tecnoloxía é outra cousa. Hai xente que somos casi incultos tecnolóxicos, somos amplios defensores da ciencia no sentido do conhecimento, da búsqueda, máis alá da tecnoloxía. Quero dicir, non estou evidentemente centrándome no libro, é unha, digamos, unha aseveración personal e moi arriscada, xa o sei, pero bueno, aí creo. E entón me lamentaba un par de anos de que xa non eran aqueles tempos en que
por exemplo, unha agrupación filosófico-cultural, concretamente a agrupación literario-filosófica de Manchester, se presentaba o modelo atómico de Rutherford. En 1905 presentase o modelo de que é un átomo para Ernest Rutherford, presentan unha agrupación filosófico-literaria. Hoxe en día estas cousas xa non se ven. Entón, teño que agradecer a Alexandre Godo porque xa non me podo pensar deso. Podo decir que no sistema non se fomenta, hai unha división de culturas, tal, pero bueno, non podo decir que non hai asociacións culturais que non se atrevan a presentar o libro de física. Por lo tanto, eso xa debo agradecer. Teño que agradecer, sin duda, a aposta da editorial, porque, evidentemente, a invitación a este libro foi digamos, un pulo para poder centrar algunhas ideas sobre a relatividade, que había tempo que tiña feito algunhas cousas, pero, bueno, foi todo un reto sintetizalo en moi pouco, non? Sabes que unha das batallas grandes foi o tema dos caracteres, non? Hai que meterlo en este tallo, non? Tendo a explayarme, e iso foi todo un reto, non? Entón, creo que foi, vamos, me serviu como límite para saber un pouco por onde tiña que andar. Entón, debo agradecer a iniciativa e, por suposto, a colección de Conciencia, que me parece unha aposta realmente, sin duda, na liña que comentaba, a aposta de galego e ciencia, que lamentablemente, desde 2010, no ensino, seguimos padecendo o tema de que a física non se pode estudiar en galego en algúns sitios, na ESO, voluntariamente podemos facer no bacharelato, dependendo de moitas audacias e demais do profesorado, pero na ESO, como sabedes, é algo que neste momento está física e química en galego na ESO, o que me parece sin sentido tremendo. De aí se instituiu, justamente no 2010, como resposta, uns cantos profesores que dábamos clases de física e química en galego, biología en galego, matemáticas en galego, o Día da Ciencia en galego, 4 de novembro, non? Hai pouco, pois agora xa está institucionalizado polo mismo sistema que sigue mantendo esa prohibición, o que son estas cousas paradóxicas, non? Pero, bueno, entón, gracias por esa aposta, non? Pola ciencia en galego. O libro empeza, e teño que empezar con esta mesma diapositiva, empeza con uns versos de Xiona Boneira, e teño que empezar de novo tamén aquí gráficamente a exposición del sendo libro, esta síntese, porque me parece que a mellor forma de acercarse a física, a natureza, física, fisis, natureza, pois a humildade de entender o pouco que somos diante de todo o que nos rodea, de todo o universo. E no Boneira se queda, efectivamente, no Caurel. Estamos no Caurel e vemos esas montañas, vemos o que ia pasar, realmente nos parecemos pequenos, sin duda, pero, sin duda, hai outras apostas posibles para ver tamén, non? E outro dos meus, digamos, admirados muralistas mexicanos, Diego Rivera, con El hombre contralor do universo, tamén manifesta aí justamente pois o macrocosmos e o microcosmos dentro de toda a problemática que nos rodea, todos os nosos problemas cotidianos e non tan cotidianos, problemas sociais de máis longo alcance, mete aí nas 4 alas o macrocosmos e o microcosmos que están aí acechando, e que de alguna forma queremos averiguar e queremos saber cousas disso. Bueno, xa digo que vou mencionar cousas que están no libro e cousas que, como tiven que aterme a unha serie de caracteres, pois vamos a aproveitar agora para contar un pouco máis. Bueno, a relatividade. Efectivamente, o título é Introducción ás relatividades de Einstein. Xa anuncio que hai 3 relatividades. A primeira relatividade, o propio Einstein lle puxo nome, era a única no seu momento, da física clásica, a relatividade de Galileo, se estudia, efectivamente, no bacharelato, outras partes se estudian esta relatividade, e a máis próxima no seu sentido común, que non é nada común, pero non ten sentido común. Sempre que explicaba certas partes da física, como principios a lei de Newton, sempre se dan todos os anos. Cuarto da ESO, primeiro bacharato, segundo bacharato, recordaban física, eran eso. E sempre lles contaba a mí. É fácil saberse esos 3 postulados e poñerlos de memoria en algún sitio, entenderlos. Cando rematemos segundo de bacharato, xa me contaredes se hai que non se entenden, porque non son intuitivos, efectivamente. É moito máis intuitivo o paradigma anterior, o aristotélico, que justamente era o que non funciona, digamos. E entón hai 3 relatividades, e esas 3 relatividades teñen cada unha a súa función, de alguna forma. E entón a primeira pregunta é por que non nos decatamos de tantas cousas? O tempo é relativo, iso que significa? Podemos viaxar no tempo, pero como non o facemos todos os días? Entón a primeira aproximación do libro é intentar un pouco ver que
que non están nas nosas escalas, non? Que de algún xeito o noso cerebro, os nosos sentidos son fruto de unha evolución e nos adaptamos ao inmediato, evidentemente, non? O home como medida de todas as cousas, decía Protágoras, non? Efectivamente, nós temos, pois, os nosos sentidos adaptados a esa escala, non? E empezamos a atisbar agora que hai outras escalas, e empezamos a mirar cousas en outras escalas e temos que prepararnos. E aí nos atopamos con cousas que crean contradiccións, que sean evidentemente situacións en que non entendemos, non? Vimos a ver algunha desas. Algúns exemplos, algúns en o libro, este por exemplo, é o tema da curvatura da Terra, non? O sea, como nos recatamos da curvatura da Terra? O sea, a Terra é curva ou non é curva, non? Sabemos que diríamos casi unha esfera, un xeoide, diríamos técnicamente, pero evidentemente non nos recatamos porque justamente, non? Que aburrendo tesos cumes que ollan de longe, non? Aquí se ve o pouco que o home, non? Efectivamente, a curvatura pode se ver que se facemos unha circunferencia de radio pequeno en curva e a medida que aumentamos o radio, non? Vamos vendo que vais asemellando máis a unha recta, non? Imaginamos unha circunferencia que fose de radio infinito, enorme, moito máis grande do que están aí dibuixados, pois asemellaríase a esa recta, non? Efectivamente. Entón, o noso tamaño, as nosas escalas, as cousas que nos vemos habitualmente, que manexamos habitualmente, son tan cativas comparado co radio da Terra, non? Uns 6.400 kilómetros, pois que varía perfectamente esa aproximación da Terra plana. Non é que a Terra fose plana, pero evidentemente costaba entender que non fose así. Solo algúns sabios, pois evidentemente con observacións moi rebuscadas, que hoxe en día tamén as hai, en outro sentido, se xa a relatividade sobre ese papel, en este sentido, de avance, ¿no? Pois podían pensar que a Terra non era plana. Pero en principio varía esa aproximación, igual eu por moito tempo, ¿no? Outro tema de escala é o tema, por exemplo, da simultaneidade, ¿no? Estamos convencidos de que o que vemos, aquí vemos moita escala, vemos moitas persoas, e que todo ocurre simultaneamente cando o vemos, non? Sí, estamos todos aquí, se un pestañea, se outro se toca a cabeza, pois todo ocurre no mismo tempo. E ocorre simplemente por un problema de escala tamén. A velocidade da luz é tan grande, 300.000 km cada segundo, 300.000 km por segundo no vale, que evidentemente eso nos engana. Que diferencia pode haber con unha persoa que este a 50 metros ou aquí de nós, verdad? Non imos notar diferencia. Para a nosa simultaneidade, o presente é ese, efectivamente, non? Todo o que ocorre, estou vendo cos ollos e construído o meu presente. Non sei, despois nos trará algunas consecuencias que como comentario. Efectivamente, ese é froito de que a velocidade da luz é extremadamente grande para os nosos sentidos, para o noso cerebro, para captar, non, os nosos sentidos esas escalas de velocidades. As nosas velocidades, pois, se poderon adaptar un pouco aos tempos. Supoño que hai 100 anos, 40 km por hora era unha velocidade tremenda, non? Hoxe en día 100 km por hora, bueno, pois, aí estamos, non? Pero, claro, eso son pequenas escalas, non? Pero 300.000 km por segundo, eso é algo demasiado grande para asimilar, non? O noso cerebro non o pode asimilar, os nosos sentidos non o teñen como algo lógico, non? Entón, efectivamente, construímos o noso presente, subjetivo, e pensamos que eso é así, e punto. Claro, o problema é que empezamos, descubrimos o telescopio, foi evolucionando o telescopio, fomos chegando na astronomía a ver astros cada vez máis lonxanos, anos luz de distancia de nós, estamos vendo o pasado. Cando vemos un astro, aquí tedes a representación, por exemplo, do carro, non? O carro maior, da osa maior, isto de aquí, utilizo que uso sempre para os alumnos para ver como están as estrelas realmente que vemos. Non vemos o carro, vemos o fondo no ceo, non? Que é isto de aquí. Pero cada unha desas estrelas está a unha distancia distinta de nós, non? Alfa Ursa Majoris, esta de aquí, que é a máis brillante do carro, está a 96 anos luz. A seguinte beta está a 76 anos luz. Quere dicir que a luz que estamos vendo desa estrela hai 96 anos que saliu dali. Se en lugar de ver luz simplemente viéramos unha escena, supoñer que vamos un telescopio suficientemente potente, estaríamos vendo algo que ocurriu hai 96 anos. Pero en outra estrela estaríamos vendo algo que ocurriu hai 76 anos. E non estamos vendo simultaneamente. É o noso presente subjetivo. Non sei se entende o que quero decir. Entón era en sí un problema. Non que tiña relatividade todo aí para nada. Simplemente un problema objetivo que aparece na ciencia cando estamos vendo obxectos tan afastados de nós. Que na nosa escala habitual non se presenta ese problema, porque que máis dá que o que este ocurrir hai unha millonésima de segundo antes. Todo eso é o presente e punto, non hai máis alá. O problema entón aparecía na astronomía.
Aquí tedes, non sei se recoñecedes, a constelación esta é a máis fermosa do ceo, non? Nesta latitude no outono e no inverno, non? Orión, pois que aquí mirade, temos aquí a Betelgeuse, unha xigante vermella que está pois a 427 anos luz de nós. A luz que vemos en este momento, se salimos agora noite e vemos eso, bueno, ahora mesmo non, pero pronto veremos a estas horas, pero agora habría que ir máis de madrugada. Pois a 427 anos luz de nós está esa estrela, non? Rigel, por exemplo, Rigel está a 700 e pico, non? Anos luz. Este vermello de aquí, unha gran nebulosa, non unha estrela, por iso tan vermello, está a 1300 anos luz. É dicir, construímos o noso presente subjetivo, pero realmente non estamos vendo o presente. Estamos vendo un conxunto de información que recibimos, cada un co seu retardo, cada un co seu retraso, e nos construímos eso, non subjetivamente. Ben, efectivamente, esta é a primeira cousa, o tema das escalas, non? É unha das cousas que no libro quero ilustrar ao longo de todo o libro, non? O tema das escalas. Somos extremadamente cativos ao longo de todo o que nos rodea no universo, ou extremadamente grandes, se vamos a un microcosmo, non? E, efectivamente, o que ocurre nas nosas escalas non ten por que ocurrir nas demais escalas. O sea, o universo non está escrito para nós. Nós somos froito de unha evolución e temos que intentar aprender, non sei, basicamente. Outra das cousas tamén que no libro se fai fincapé é o modelo de aproximación, non? Como aprendemos nos a realidade? Sempre, desde hai moitos anos, un chiste que circulaba por internet, a vaca esférica, non? Justamente, pois é o que emprego no libro e que pegaba nas clases para intentar que os rapaces viran como nos achegamos á realidade, non? Ainda que se facer comentar o libro en términos de facer, non lembro a spoiler, non? Sí. O chiste, supoño que é conocido. A vaca esférica son tres persoas que estudiaron tecnoloxía, matemáticas e física, e se les pregunta como se pode saber o volumen dunha vaca, non? A persoa de tecnoloxía, práctica, e di, pois, colles a vaca, métela en unha piscina, miras a cantidad de agua que desaloxa, e efectivamente ese é o volumen da vaca, sin duda. A persoa que estudiou matemáticas di, pois, o que fase, sacas un vídeo ou unha foto, parametrizas, apuntas puntos de todos os sitios e tal, e logo por cálculo integral sacas o volumen da vaca sin problema. E vai a persoa que estudiou física e di, supoñamos que a vaca é esférica. E ese é o que facemos habitualmente nas clases, supoñer que as vacas son esféricas. Por qué? Porque se é unha esfera, o volumen da esfera é 4 tercios de pi r cubo. Só mido o radio da esfera e xa calculo o volumen. Acabou o problema. Claro, o problema é de partida, que a vaca non é esférica. Pero, bueno, xa fixen unha primeira aproximación, non sei? Logo a seguinte aproximación será, bueno, que non é unha esfera, que unha esfera é unha esferiña pequena que é a cabeza, e logo ten un cilindro, e logo ten 4 cilindros, bueno, vou aproximando, non? Entón, pouco a pouco vou resolvendo a cuestión de outro xeito, non? Ese é o tema da vaca esférica. Hai un modelo que justamente explica as tres relatividades. A primeira relatividade, a relatividade de Galileo, a que falarei agora, pois funciona perfectamente hoxe en día. Calquera persoa que estudie ingeniería, estudie física ou arquitectura e faga un edificio, unha ponte e tal, non vai a necesitar a relatividade para nada. Non fai falta a física moderna tal. Colle a física de Newton, a física de Galileo, que desenvolveu Newton, e vai a funcionar perfectamente na nosa escala. Esa é a primeira aproximación. Non é unha vaca esférica, tamén hai aproximación sucesiva despois en cada tema, non? O sea, por suposto, non? É unha forma, digamos, a grosso modo de falar. Pero se te queres meter en cousas como, por exemplo, astronomía, cosmoloxía, obxetos, pois eso, efectivamente, satélites GPS que van a velocidades de kilómetros por segundo, decenas de kilómetros por segundo, aí non vale esa aproximación. A vaca non é esférica e hai que meterse máis aproximación. E se te metes en situacións onde hai gravedades enormes, pois veremos, pois hai que meterse xa en relatividade xeral, que é a terceira relatividade, a segunda relatividade de Einstein, non? Sí, agora presentaremos un pouco. E deso vai o libro, basicamente. Primeiro, escalas, segundo, aproximacións á realidade. O tema da vaca esférica a mí parece realmente unha aproximación interesante non só a física, me parece que é realmente interesante para calquer tipo de coñecemento, non? Todos nos aproximamos ás cousas sempre de unha forma máis simple e logo imos complicando as cousas, evidentemente, non? Entendo que unha persoa que se dedica a fotografía, a primeira aproximación da fotografía pois é saber o diafragma, a velocidade de obturación e pouco máis, pero logo vai complicando a cousa moito, non? E así ocurre, creo que casi todos os coñecementos. Outra das cousas que quería comentar, no libro non fago moito fincapé en iso, pero me parece importante, é o concepto de teoría, non? O concepto de teoría que empregamos en ciencia non é o concepto de teoría que se emprega habitualmente, non? Na linguaxe cotidiana. Unha teoría, na cando alguén di, esas son teorías
son case sinónimo de especulación, non? Eso en ciencia non chamamos de hipótesis, como moito, non? Pero, de logo, cando falamos de teoría, é algo que explica xa, con certo razonamento, cousas contrastadas experimentalmente, non? O método hipotético deductivo da ciencia, pois, levou a que hai certas cosas que están contrastadas, que son así, son os feitos que temos que afrontar, e elaboramos teorías para explicar esos feitos, non son simples hipótesis, non? Entón xa é algo máis serio, non? Poño aquí, ilustro aquí a teoría electromagnética, non? Que hoxe en día un dos admirados científicos da época, non? Michael Faraday, non? Sempre menciona a Michael Faraday, unha especie de recurso xa como era de Hitchcock mencionar certas cousas, ou Michael Faraday, bueno, foi inventor da emisión electromagnética, non? Para entendernos todas as centrales eléctricas, que sexan hidroeléctricas, eólicas, contaminantes como as nucleares ou como as térmicas ou como as que sexan, todas funcionan con ese mismo criterio, ¿no? Un rapaz que nunca pudo estudiar, unha familia moi pobre, tuvo que meterse de encuadernador, un rapaz con 14 anos que leía todo o que tiña a seu paso, todo o que pasaba por ali o leía, interesouse pola ciencia, foi apadrinado por un químico e acabou sendo pois unha das persoas que daba unha conferencia na Royal Society de Londres todos os venres e que concitaba a todo o público entusiasta para ir a unha persoa que solamente sabía sumar, restar, multiplicar e dividir. Non empregaba esas matemáticas que empregamos hoxe en día de integrales, derivadas e todas estas cousas, non. Era unha persoa que con esas 4 caras, pero con unha enorme intuición e unha enorme capacidade de visualización das cousas, non? Pois chegou, por exemplo, a descubrir a intuición electromagnética, sabía. Conta unha lenda, non sei se é certa ou non, pero se encontra muitísimo en bibliografía, de que un ministro le preguntou unha vez para que servía isto que acababa de inventar, non? E ele dixo que non sabía moi ben para que se iba a utilizar, pero apostaba a que en poucos anos el, o ministro, le decía, iba a cobrar impostos por vender esto. Nos en día non só nos cobran impostos, sino mirar el negocio, non? De empresas a conta desta historia, non? Bueno, a teoría electromagnética, entón decía, pois é un exemplo de teoría, non é unha hipótesis, non falamos de non é teoría, non é eso, é algo contrastado. Maxwell, que foi quen elaborou a teoría electromagnética, colleu os coñecementos de Faraday e de outros, de Gauss e de outras persoas que traballaron tanto a electricidade como o magnetismo, fixo un enorme esforzo de unificación e elaborou a teoría electromagnética que, insisto, é un paradigma de explicar moitas cousas, moitos feitos, non é unha suposición. Igual pasa con a teoría atómica, que foi planteada primeiro por John Dalton como unha hipótesis, hoxe en día se chama teoría atómica de Dalton, verdad? É unha teoría xa perfectamente contrastada, non? Que é unha foto de átomos, hai uns anos, pero bueno, algo que hoxe en día xa se pode ver. E entón chegamos a Einstein. Bueno, Einstein efectivamente elaborou en 1905, fixo, chamase o ano milagroso, porque presentou 5 traballos, non? Dous artigos podemos constar dentro do mesmo traballo. En 1905 vemos situacións realmente que non eran máis óptimas, digamos, desde o punto de vista social, pero que sí que o foron desde o punto de vista científico, está claro, foron moi productivas, pero que, non sei se se sabe, pero que non lle deron o premio Nobel pola relatividade. A relatividade foi o que lle fixo máis famoso, bueno, entre outras cosas, en 1905 presentou o estudio do movimento browniano para explicar a teoría atómica, basicamente, a súa tesis, fixo algunhas outras cousas, como por exemplo explicar o efecto fotoeléctrico, que foi polo que lle deron o premio Nobel, que sería un dos pilares da física cuántica, posteriormente, ainda que Einstein nunca lle gustou a física cuántica, e sempre dixo que eso non podía ser así, que tiña que haber variables, cousas ocultas que non sabemos hoxe en día. Pero bueno, ese é outro apartado. Por centrarme un pouco no libro, Einstein non levou o premio Nobel pola relatividade, justamente porque tiña unha controversia con un filósofo francés, que era Bergson, que efectivamente cuestionaba o carácter científico da relatividade en sí misma e que ademais defendía esa idea de tempo en mayúscula, decía él, tempo filosófico frente ao tempo físico. Hoxe en día sabemos, e detrás de eso hai unhas persoas que decían que o debate non iba tanto entre filosofía e física como que era un debate ideológico, non sei, basicamente. O cal tamén unha cosa que ten que chamar a atención, os debates ideolóxicos se dan na física e na química como se dan en calquer outra cousa. Bueno, se cada mellor están máis acotados, non? Pero a relatividade de logo é pasto de debate ideolóxico, non? É un sitio onde hai moito para debatir sobre materialismo dialéctico e idealismo, aí se pode debatir muitísimo sobre o tema.
si a materia conforma o espacio-tempo conforma a materia, se dá moito para falar en sí. Non me centrei no libro en eso, porque o encargo era facer un libro de física. Un libro de física que fose ameno, que fose para todo o público, porque a idea básica era acabar aí, rematar aí. A seguinte parte, a filosofía, debería empezar a partir de aí. Hai pouco, ouvi unha entrevista a Javier Comacro, que era, non? Javier, un filósofo, que me deixou un pouco, non o coñecía, pero me deixou un pouco regado porque comentaba que non esperaba nada da ciencia porque le preguntaban sobre estos temas que tocan a filosofía e a ciencia, non? A física moderna, que non esperaba nada que viniera da ciencia para resolver os grandes problemas filosóficos deste tema. Entón me quedé un pouco helado, porque decía, carais, me pregunto se Aristóteles, Kant, Whitehead ou algúns outros que se dedicaron a falar do tempo non hubieran estimado e non hubieran valorado saber que o tempo é relativo, que temos demasiadas evidencias para iso. O sea, estou seguro que aí mete a pata este hombre. O sea, me parece un pouco que non era, non sei. Insisto, a física non é máis que filosofía natural levada ao extremo. Efectivamente, chegamos ao momento, vai evolucionando a cousa, probablemente teñamos que corregir moitas palabras. Hoxe en día temos un conflicto aí, que é unha ciencia, non? O sea, as ciencias experimentais, ciencias físicas, os que temos aí un tema, non? A química, son químicos, un doutor en química, non teño que ver ca física. A física me dediquei despois, non? Pero que reivindico que a química non parte da física, non? A física ten electricidade, química e moitas outras cousas, non? E se vai diversificando, insisto, e entón con esa diversificación, esa extensión, cada vez nos imos alonxando dos núcleos, non? Básicos, non? Pero esa é todo filosofía natural. As grandes preguntas, quen somos, de onde vimos, siguen estando aí. E non creo que debamos, digamos, deixar a marxe un área calquera de conhecemento. Ninguna, non? Creo que todo debe aportarnos conhecemento. E como filósofo, que amateur, evidentemente non sou filósofo, me parecería interesante coñecer todos os aspectos de que as evidencias que temos hoxe en día de que é o tempo. Sobre eso me decía unha cousa. Matizo un pouco, si aí comento no libro, bueno, esta é a calle Alcrangás de Berna, hai unha cidade que estou absolutamente colorado, enamorado, non? Aparte de que existe un glaciar aí que é realmente tremendo, non? Como se vai vendo retroceso ao longo dos anos, en 20 anos que llevo controlando unhas 7 veces ou así, que se sacado fotos, sempre mostrábamos a alumnos para que viran os efectos do cambio climático en ese glaciar en concreto, é algo tremendo, non? Como tal, pois Berna é unha cidade a visitar, non? Unha cidade que dá a sensación de eso, de que non hai privilegios, esas cidades en que un ve as cousas, a construcción tan igual, tan uniforme, que dá unha sensación, non sei se o vou poder transmitir, sinceramente. Entón, además, en Riva, non se ve aquí, pero xusto o consulado uruguayo, eu sou militante do meu país de origen, estaba xusto ao lado da casa de Einstein, e esa coincidencia non podía deixar escapar. Como non podo deixar escapar que en París, a Plaza de Uruguai está xusto no cruce entre a calle Galileo e a calle Newton. Son coincidencias que de verdad me poden tener que mencionar. Bueno, pois, máis alá deso, decía que un matiz que comento aí no libro de tempo obxectivable. Efectivamente, existe o tempo subjetivo, tempo que medimos nós, pero non creo que exista tempo objetivo no sentido claro, existe o tempo obxectivable. Que quero decir? Os suxetos nós medimos o tempo usando obxetos, non sei, por eso le chamo obxectivable. Machaco sempre isto de obxectivable, non objetivo. Os obxetos non miden esas cousas, eles son útiles para medir. Entre dous suxetos que medimos tempos diferentes, pois o obxeto pode ser o árbitro, non podemos usarlo. E dentro dos obxetos hai corpos como a lúa, o sol, a terra, todos os ciclos, non? De astronomía, para medir o día, o mes, todas estas cousas, reloxo de sol, todo isto. Reloxo de auga, fixe unha luna de hai moitos anos, unha luna brillante, e deu un reloxo de auga reversible, non? Se podía cambiar como se fora un reloxo de area. Bueno, pois son obxetos que inventamos para ese tempo obxectivable, ou un reloxo mismo na mesma calle de Rangás, onde estaba Einstein en 1905. Bueno, pois todos estes obxetos nos permiten o tempo obxectivable, teñen tamén, pois, basicamente dúas cousas. Calquer obxeto que se usa para reloxo, que sirva de reloxo, dende un reloxo de péndulo, un reloxo de cuarzo, un reloxo atómico, ten un oscilador, algo que oscila, algo que mide,
chamarlle oscilador a lúa, bueno, un pouco exagerado, porque, bueno, é un tempo máis lento, non? Pero basicamente un oscilador e un contador. E entón, incluso o propio tempo subxetivo, hoxe por hoxe, empezamos a sospeitar de que tamén é un tempo obxectivable, en certo sentido. Vale a división, o subxetivo e o obxectivable, claro, porque de suxetos e de un tempo que se usan obxetos para medir. Pero o propio tempo, por exemplo, cando medimos con un péndulo, os rapaces estudian perfectamente en primeiro de bacharelato, saben que o tempo que tarda en oscilar un péndulo simplemente depende da longitude. Pero claro, é o modelo da vaca esférica. É un péndulo simple, é dicir, supoñemos que o fío non pesa nada. Cero, iso é imposible. Non pesa nada. Que non hai rozamento co aire. Que o único peso que hai é o da bola. Non hai rozamento co aire e non afecta nada. Entón, se iso é así, eles calculan perfectamente, a partir da longitude do péndulo, saben perfectamente o tempo e poden facer a longitude adecuada para que mida segundos. Cada volta un segundo. Bueno, logo hai cantidad de ecuacións para mellorar eso. Por exemplo, considerar a masa do fío, ou do que pese. Se non estou presente reflexos. Sempre que el profesor, claro, viña con un reloj de peto e entón sacaba o péndulo e xa funcionaba perfectamente. Era viña insigue, non? Isto está, mirade, non medir o tempo da mesma forma implica certos retrocesos, non? Pero non significa que viase a través do tempo, entón, basicamente, efectivamente, o péndulo simple mide o tempo perfectamente, pero se vai complicando moito. Claro, hoxe en día sabemos que as medidas do tempo subxetivo, hai tempo subxetivo con ritmos circadianos, hai partes do noso corpo que miden o tempo e máis ou menos se adapta a 24 horas, o fígado, hai distintos órganos que miden distintos circadianos, tempos circadianos, incluso o tecido adiposo mide, ten medidas, parece ser, estou falando de oídas de isto, claro, ese ritmo circadiano, a través de ecuacións, reaccións químicas, non? Que basicamente mantienen ese tempo de 24 horas e se van asustando de vez en cando co ciclo solar, co ciclo del día. Hai un reloxo tamén nas neuronas, na zona cortical, que miden os osciladores, que miden efectivamente instantes, non? E de feito, esa é a base, non? Dese tempo, desa medida de tempo que temos todos, que percibimos, non? Claro, que ocorre aí? Imaginaremos o péndulo que decía, bueno, a longitude é importante, é o único básico que estudiamos cando facemos o modelo da vaca esférica, primeira aproximación. Segunda aproximación, metemos a masa do fío. Terceira aproximación, metemos que hai aire, e roza, e se vai detendo. Cuarta aproximación, metemos a temperatura. Quinta, a humedade do aire. Vamos metendo cousas. Imaginaremos un ser vivo, un suxeito, co complexo que é, temos eses osciladores, metedelle agora, pois, estados de ánimo. Metedelle dopamina, a cantidad de dopamina que podamos ter no cerebro en ese momento, que son justamente o que marcan as pautas de ese tempo subxetivo, o que activa, empeza unha cousa e nos dica a cabo unha cousa. Metede os demais neurotransmisores que afectan, sin duda, todo eso. Metede a propia conciencia en sí mesmo, de ser máis ou menos conscientes, vai a acelerar ou non o tempo. Hai incluso experimentos, Michoacán, profesor da Universidade de Nova York, que dedica moito ao tema este do hiperespacio, estas cousas, pois ten feito experimentos sobre a medida do tempo subxetivo e que depende da idade incluso. O concepto de un minuto para unha persoa de 15 anos non é o mismo que o concepto de un minuto para unha persoa de 60 anos. O sea, con toda esa complexidade, claro, definimos un tempo subxetivo, pero a base, no fondo, non deixa ser un obxecto que a vaca esférica se nos vai moi longe, o sea, a aproximación se nos vai moi longe. Non sei se se entende o que transmito. Que, efectivamente, para entendernos, existe un tempo subxetivo e un tempo obxectivable, efectivamente, non? O obxectivable é o que imos a falar na relatividade. O subxetivo, ese que diz, unha charla de física. Ese tempo é o que se nos escapa moito, porque incluso hai demasiadas variables aí, e probablemente eso sí que hai un libro tamén recomendable de Marcus Dussautois, un matemático realmente se dedica a divulgación, que ten un libro que é Lo que non podremos saber, ¿no? Mete o tempo, entre outras cousas, ¿no? Que nunca podemos saber de que vai o tempo. Eu discrepo sobre eso, eu son máis optimista, pero bueno, tampouco son quen para discrepar, cada quen terá a súa opinión. Pero o tempo subxetivo, sin duda, vai ser moi difícil, porque, insisto, entran demasiadas variables das que non temos ni máis ni moita idea, como a conciencia, simplemente esa conciencia no medio, xa implica aí algo totalmente complicado. Pero bueno, nos quedamos co tempo obxectivable. E o tempo obxectivable, o primer, digamos, paradigma que trataba o tema do tempo obxectivable, a relatividade galileana, non cuestionaba o tempo. O tempo, a Galileo e Newton admitían que o tempo, decían que o tempo era absoluto, o tempo e o espacio para eles eran como escenario, non? Donde se presenta unha obra de teatro, os actores poden facer o que queiran, cambiar de escenario, moverse e tal, pero digamos que as paredes estaban aí fixas, non? E había que adaptarse a eso. Básicamente, o espacio-tempo para eles era eso.
era algo absoluto que non iba a cambiar todo eso. Pero, sin embargo, o movimento non. Galileo comprendeu que o movimento era relativo. Hasta aquel momento, para el anterior, pensaba que as cousas ou estaban en repouso ou estaban movendo, basicamente, era a gran división. E Galileo, Newton, posteriormente nas súas leis, xa o formalizou máis, pois quedaba claro que non era así. Estaba o repouso e o movimento constante, o movimento uniforme que chamamos en física, a velocidade constante, son unha cousa, e o acelerado é outra. Se acelera, nótalo. De feito, se vimos nun avión ou nun bus, se acelera ou se frea, notámoslo. Nos imos para diante, nos imos para atrás, todas, notamos eso. Pero se vai a velocidade constante, sempre a mesma velocidade, ti nun barco podes xogar ao ping-pong e non tens maior problema. Un barco transatlántico destes, ou un avión podes ir sin ningún problema. Outra cosa que acelere bruscamente ou free, non? Sí, que para nós é equivalente en física, acelerar ou frear, a aceleración ou desaceleración é cuestión de criterios. Bueno, pois Galileo efectivamente comprendeu que se podía estar en movimento e en repouso ao mesmo tempo. Aparte desa equiparación entre o movimento uniforme e repouso, podían estar. Por exemplo, nós mesmos agora estamos en repouso respecto ao chango e estamos movéndonos a 30 km por segundo respecto ao Sol, non? Estamos, claro, que ocurre? Nos movemos todos, non? Entón, pero somos ambivalentes, movimento e repouso ao mesmo tempo. O movimento é relativo. Relativo de qué? Pois respecto a un punto de vista, o que en física chamamos sistemas, non? Sistemas de observación, que é un punto de vista, é unha forma que o físico chamamos aos sistemas, ao punto de vista, non? Bueno, pois efectivamente, aquí tedes unha mosca ou o que sexa, non? Un punto M, non fago moito fincapé no libro, basicamente se intenta facer un fío, seguir isto, pero, claro, é inevitable, insisto, o objetivo do libro é aportar uns datos físicos, non? Do que diría física sobre isto, pero para que logo se empece con outras cuestiones. Entón, efectivamente, unha mosca está aquí, pode estar detida, e pode estar sin moverse respecto á persoa que vai no tren tamén, pero está movendo respecto á persoa que está na estación, porque se move todo o tren, non é exactamente igual. Bueno, o movimento relativo, aquí tedes a mesma constelación que vimos antes, a de Orión, non sei se se recoñece, pero, claro, fixado que ten un trazo, as estrelas movéronse, non? Con uns 20 minutos, non? En unha foto que estuvo 20 minutos a cámara aberta, e claro, vese aí que parece que se moven elas. Non se moven as estrelas, claro, movemos nós, non? Evidentemente somos nós, pero o momento relativo, e efectivamente poderíamos dicir unha cousa ou outra, non sei. Non íamos entrar moito nisto, pero basicamente a idea de Galileo era que non había ningún experimento que deixara claro quen tiña razón, postos a falar, se nos movemos con movimento con velocidade constante, movimento uniforme, quen está en movimento e quen está en repouso. Os dous son igual de privilexiados, son sistemas os dous exactamente iguais, non hai privilexios. A iso me refería cando falaba da gran gas, da visión que me daba Berna, desa situación de que non hai privilexios. A mí non me extraña que Einstein pensara en esas casas todas totalmente uniformes, kilómetro de casas, outro kilómetro na calle do lado e outro kilómetro na rúa do lado, que todas eran tan iguais, non? Esas situacións, ese aire, non? De que non hai sistemas privilexiados, a mí non me extraña que salieran esa cidade, de verdad. Pois Galileo pensaba que eso era igual cando as velocidades eran uniformes, non? Mirade, se ti estás detido e lanzas unha pedra ou algo, unha canica, unha bola hacia arriba, vai che caer riba, abaixo outra vez, non? Si, lanza, sube e baixa. Efectivamente, pois, se ti te moves, efectivamente, desde fora verás que fai como unha parábola. Pero se ti te moves a velocidade constante, ainda que desde fora vexan esa parábola, realmente vai a caer exactamente igual, porque ela fai esa parábola, pero ti tamén te estás movendo nesa mesma dirección, a mesma velocidade, insisto, velocidades constantes. Entón Galileo comprendía que efectivamente non poderíamos discernir entre se nos movemos a velocidade constante ou estamos en repouso, salvo que tuviésemos, digamos, referentes visuais, non? O chiste sempre lle contaba mesmo aos rapaces. Se vos para a Guardia Civil porque ides a exceso de velocidade, podedes decir que ides a 0 km por hora respecto ao coche, non? E é certo, ti vas no coche e vas a 0 km por hora respecto ao coche, e non te moves respecto ao coche. Se te moves, mal vas cambiando a asiento. Claro, pero non pensedes que vos van a facer caso, porque hai un convenio universal de que nos referimos sempre ao chan, non? Entón, evidentemente, non cola esa justificación. Porque claro, evidentemente, unha vez que tomamos contacto visual, podemos tomar como referencia algo. Parece sensato tomar o chan como referencia e non o coche vermello que vai por non sei onde, evidentemente. Pero tería dereito, unha persoa dentro dun coche a tal velocidade podía estudiar todo o movimento do cosmos, que sería moito máis complicado, claro, está metendo o seu propio movimento no medio do asunto, podía facer igual que unha persoa que este aquí na superficie da Terra. E máis,
decía antes que nos movemos a 30 km por segundo, non? Por tanto, deberíamos tomar o Sol como referencia. Pero además, o Sol se mueve a 200 e pico km por segundo alrededor do centro da galaxia. Podríamos tomar o centro da galaxia como referencia. O problema é que ninguna medida podemos facer desde o centro da galaxia, non estamos ali, estamos en longe. Todo facemos desde a Terra. Entón, inevitablemente, temos que ser conscientes de que o tempo, o movimento relativo, temos que facer medidas de onde podemos. Estamos nun coche casi esférico, azul, de 6.400 km de radio, que nos alberga a todos e que non temos outro sitio onde ir, así que hai que cuidalo. Pois estamos en ese planeta, ¿no? E nos podemos referir, todas as coordenadas en astronomía se refiren moitas veces ao centro do Sol, ¿no? Se refiren ao Sol, ¿no? Porque o vemos máis estático, pero as medidas as facemos desde aquí. Temos que depois facer todas as conversións e todo isto, ¿no? É máis complicado, ¿no? Se complica matemáticamente, pero teríamos o mismo dereito, insisto, en unha situación que en outra, ¿eh? Non existen esas situacións privilexiadas. Ben, unha cosa tan interesante da relatividade de Galileo é que as velocidades se suman. Quero dicir, se ti vas nun tren a 100 km por hora, o tren vai a 100 km por hora, ti vas a 5 km por hora no mismo sentido que o tren, ti estás indo a 105 respecto á estación. 100 que vai o tren, vai 5 teus, 105, non sei. Ou se vas, se o tren vai a 100 km por hora, ti ves a 5 no sentido contrario, estás indo a 95, non sei, 100 menos 5, 95, e máis, se dan casos en que o tren vai a unha velocidade e ti vas exactamente a mesma en sentido contrario e non te moves respecto ao chan. Onde será eso? Pois unha cita de gimnasio esta que a xente se esloma a correr, vai a un gimnasio, non? A correr 15 km por hora e el vai a 15 km por hora en sentido contrario, porque se non estaría movéndose no gimnasio e estaría molestando a todo o mundo, claro. Lógicamente queres ir a 15 km por hora, pero sempre no mesmo sitio, non? Sin moverte, non? Pois a cita a esa velocidade, ti vas ao contrario e 0 km por hora respecto ao chan, non te moves, non? Respecto ao chan. O sea que non é nada, insisto, se pode entender, é intuitivo e tal, non? Hasta aquí a relatividade de Galileo. No próximo programa empezamos con outras relatividades. Pero hasta aquí a relatividade de Galileo. Cal é o problema? O problema é que seguimos tendo algúns problemas que se van apuntando, como a simultaneidade, non? Cando empezamos en astronomía, Galileo acababa de descubrir o telescopio e como moito viu que, bueno, mira, a Lúa ten imperfeccións, sabes que antes se pensaba que o mundo Aristóteles dividía o mundo en mundo sublunar e mundo supralunar, non? Os 4 elementos do mundo sublunar, non? Terra, aire, lume e auga, non? Estaba feito disto, e o quinto elemento, a quinta esencia máis alá. Galileo di, co telescopio vexo que hai moitas imperfeccións, a Lúa ten tal, Xúpiter ten 4 cousas que viven alrededor dele, o sea que non todo vive alrededor da Terra, bueno, complicou un pouco o tema, non? Pero quitando esas cousas e o que comentaba antes da simultaneidade, pois basicamente non había grandes problemas. Non había grandes problemas hasta que se desenvolveu a teoría electromagnética da que falaba antes e que sí que daba unha contradicción. A teoría electromagnética predecía que a velocidade da luz debía ser 300.000 km por segundo para todo o mundo. Café para todos, o sea, 300.000 km por segundo para todo o mundo. Non importaba que si te moveras, si foras en contra da luz, a favor da luz. Os acordáis do que decía do tren 100 km por hora, 5 km por hora, pasará 105 km por hora? Claro, se a luz vai a 300.000 km por segundo e eu me movo a 100.000 km por segundo no seu favor, estaría indo a 400.000 km por segundo respecto a algo. Pois eso non funciona. A luz non suma velocidades con nadie, non suma con ninguén. A luz vai totalmente a súa bola, non? E iso me daba un problema, porque a mecánica física clásica decía que había que sumar a velocidade. Se unha cosa se move a velocidade e dentro deso hai outra cosa que se move a outra velocidade, hai que sumar. Entón, en que quedamos? Se sumaba ou non se sumaba? Se fixeron experimentos moi precisos, como o de Michelson-Morley, claro, medir a velocidade da luz era complicado, e medir encima pequenas variacións da velocidade da luz en tramos tan cortos como os da Terra é complicado. Entón se fixeron experimentos realmente curiosos, como por exemplo sacar un feixe de luz aquí, unha fonte, a través dun espello a luz facía unha cousa así, sonaba con espellos e mandaba un detector, pero esgallaba e iba a outro detector de forma que facía como dos camiños diferentes e logo se encontraban outra vez. Aproveitaba unha propiedade curiosa da luz. A luz, pois, cando chegan os dous feixes de novo, interfiren. Hai fenómenos de interferencia, pois, como por exemplo, bueno, non me ocurre aquí abrir un, tampouco quería perder moito tempo nisto, pero basicamente esas interferencias son tan sensibles que podíamos medir realmente se había diferencias de tempos entre os dous camiños e entre as velocidades. E efectivamente decían que non, a velocidade da luz non se sumaba a nada, daba igual que fose en un sentido que en outro. Esta plataforma, esta é unha especie de plataforma, estaba sobre unha cubeta de mercurio enorme, unha plataforma moi pesada para ganar estabilidade, sobre unha cubeta de mercurio enorme, insisto,
e se rotaba para comprobar que había direccións privilexiadas ou non, non había ninguna. Puxeran o que puxeran este experimento, ese fenómeno de interferencia sempre daba que a luz non sumaba a velocidades con ningún. E con Einstein, en 1905, neste piso que, bueno, que mostraba o exterior, a fachada da Crangas, pois, imaginou o seguinte, plantexou dous postulados. Primeiro, collo de Galileo. Galileo decía que non había sistemas privilexiados sempre que se moveran a velocidade constante, as leyes da física tenían que ser iguais para todos, sempre que se moveran a velocidade constante, a lei da mecánica, decía Galileo, e Einstein dixo non, a lei da mecánica non, a lei da mecánica, da óptica e de calquer cousa da física, incluída a luz. Todas as leyes da física deberían ser iguais para todos os observadores, para todos os puntos de vista que se movan a velocidade constante uns respecto aos outros. Se aceleran é outra cousa, non sabemos, pero digamos, a velocidade constante deberían medir o mesmo, teñen o mesmo dereito, digamos, a considerarse cada un deles un punto de vista válido, non sei? O que decía antes do coche a 0 km/h e o chan, non sei? Valen as dúas, pero claro, por convenio tomamos o chan, pero insisto, o coche podía discutirlo se quisiera estudiar él, a él ou ela, si quere estudiar todo o universo desde o coche moviéndose a 30 km/h. Bueno, pues, ese era uno. E segundo, Einstein decía, ¿no? A velocidade da luz é única para todo o mundo. Ten razón o electromagnetismo, a teoría de Maxwell. 300.000 km por segundo é a velocidade única da luz. Os días son, afinamos máis, 290 e tanto, 192.000 km por segundo. Ben, e como explicaba isto Einstein? Tiña que fazer algún cambio. Aplicados os dous principios esos a vez, os dous postulados, e esa era a relatividade restringida, salvo os digo, estamos na segunda relatividade, a primeira de Einstein. Por que é restringida? Porque se restringe a esos sistemas en que se moven a velocidade constante. Solamente vale, se van a poner de acordo aqueles que se movan a velocidade constante. De acordo? Está restringida a eso. Bueno, pues decía Einstein. Einstein era mi amigo de experimentos mentais, non? En aquela época, afinar estas cosas era complicado. Entón, ele daballe moito a filosofía, non? Facía experimentos mentais, sobre todo. Entón, basicamente, imaginados unha persoa, un punto de vista A, está parado na estación, e outro, o prima, aquí, está nun tren. O tren vai a 150.000 km por segundo. Naturalmente é un experimento mental, non nada parecido na realidade. Insisto que non estamos en esas escalas todavía, estamos chegando agora, estamos tocando escalas, ¿no? Pero non está a 150.000 km por segundo. En ese momento, a persoa que está na estación encende unha linterna, non sei se se ve aquí, encende unha linterna, e a luz sale a 300.000 km por segundo, o feixe de luz, non sei? Claro, pasado un segundo, según O debería estar na estación B, que está a 300.000 km por segundo. Non sei? Basicamente, eso sería o tema. Ben, pero esta persoa que está aquí, que vai no tren a 150.000 km por segundo, pasado un segundo, ele está a 150.000 de onde estaba antes. E a velocidade da luz respecto a ele ten que medir, ou ela ten que medir que a luz está a 300.000 km dele. Un segundo, 300.000 km, senón a velocidade non era para todos. Eso quere decir que estaba en C. Non sei se se entende o tema. Sí. Tal como está a cousa, encendes a lanterna. Sale a luz, un está a 150.000 e outro está aquí. Pasado un segundo está a 300.000 ou está a 300.000 deste. Se o todo di que son 300.000 km por segundo a velocidade, pasado un segundo ten que estar a 300.000 km de cada un deles. Eso non pode ser unha cosa ou a outra, non ten sentido, non? Bueno, pois, Einstein decía que o problema non é ni que a velocidade non sexa 300.000 km por segundo, ni que un teña máis dereito que outro. O problema é que están medindo, e chaman segundo, e chaman kilómetros a cousas diferentes. O que pasaba era basicamente o que podía pasar nun mercado medieval, comentou un exemplo no libro, cando falábamos de ferrados, non sei? Claro, primeiro había comienzo de acordo, se era un ferrado de Betanzos ou un ferrado de Ourense, porque 3 ferrados tanto vale, costa tanto, non? Xa, pero de que ferrado estamos a falar? Non sei, pois aquí pasa igual. O segundo de un non igual que o segundo de outro, e o kilómetro de un non igual que o kilómetro de outro. Aí estaba a diferencia. Entón Einstein explicaba isto do seguinte xeito. Bueno, pois efectivamente, estamos aquí, cando comeza a historia, estamos aquí, pasado un segundo para O, que está na estación, efectivamente a luz chega a D, o prima, o que vai no tren, está a mitad del camiño, pero para ele todavía non pasou un segundo. O tempo vai máis lento para ele. O tempo para o que vai no tren vai máis lento que para o que está na estación. E, cando para ele pasa un segundo, a luz chegase, non hai ninguna contradicción, non sei se vos dades conta. Efectivamente, as cosas ocurren como teñen que ocurrir. Sale de O, de A, vamos, estación A, chega a estación B e logo a estación C. O único problema é que, cando chega a B,
vai un segundo para o que estaba detido e todavía non foi un segundo para o. Cando chega a C, vai un segundo para outro e xa vai un segundo e pico para... O sea, todo ocurre perfectamente. O único cuestión é poñerse de acordo en que un segundo para ti e que un segundo para mí. Non sei se me explico. Insisto, falo do tempo obxectivable. Non falo de que o que vai no tren ou que está na estación teñen esa sensación, o tempo pasa moito, non. Cada un leva os seus reloxos. E poden ser reloxos do tipo que queirades, de cuarzo, atómicos, de péndulo, do que sexa. Claro, cada un, cando viaxa como insisto, hai que ler estes libros con máis detalle, intento facer un resumo de todo isto, o tempo propio, non sei? Nos, inevitablemente, estamos nun coche a 0 km/h sempre, respecto a nós mesmos. A mellor a veces a ansiedade nos pode tanto que vamos máis rápido que nós mesmos, pero o normal é que nos vayamos a velocidade nosa. O normal, o que suxiro e que creo que o saludable é que nos teñamos a velocidade 0 km/s respecto a nós mesmos. E entón, nos quedamos o que chaman tempo propio, que este chamaba tempo propio. E ese tempo significa que nós, por moito que viaxemos, que fagamos esa cousa das películas de ciencia ficción, de viaxar ao espacio e tal, non nos a notar ni que avellentamos máis rápido, ni que nos rejuvenecemos máis rápido, ni nada disso, non pasa nada disso. Vivimos a vida normalmente, simplemente. O problema é cando contrastamos. O problema é cando, e aí ven ao paradoxo dos energos, o que chamaba, originalmente se chamou a paradoxa do viaxeiro de Langevin, e que aí poño como exemplo de astrofilia e terra, non sei? Dúas irmás xemelgas que unha se fai astronauta, viaxa, e a outra queda na terra. Efectivamente, unha vai a 4 anos luz de aquí, viaxa a Próxima Centauri, a estrela máis próxima a nós, e volve. 4 anos, supoñede que foi casi a velocidade da luz, pois, bueno, 8 anos, se vai un pouco menos, por poñede 10 anos, se vai un pouco menos a velocidade da luz. Bueno, pois efectivamente, para ela pasan 10 anos, e para a irmán pasan moito máis. Insisto, cada unha delas viviu a súa vida e non pasou ni máis ni menos, porque cada unha iba consigo mesma e o seu reloxo biolóxico, volvo a falar dos tempos subjetivos e non subjetivos, e os obxectivables, todos os reloxos que tiñan alrededor, funcionaron exactamente igual para as dúas. O van a notar a diferencia cando contraste. Cando unha volve, se ve que, anda, éramos semelgas e agora resulta que unha leva a outra 3 anos, non sei? As contas, sí, é un exemplo, é o menos importante, non sei? Entón, basicamente, ese é o tema, non? O tempo é relativo, non? Claro, pois un tempo relativo, aí o que houve foi un cambio. Antes, as velocidades eran relativas, se sumaban, se acordade, vos 100 máis 5, 105 e todas estas cousas, non? Agora a velocidade da luz non é relativa, é absoluta para todo o mundo, e agora o tempo relativo e o espazo relativo, non? As distancias son relativas. Son esas dúas cousas que antes éramos o escenario e agora son partes da actuación, interveñen na actuación tamén, non? O espacio e o tempo interveñen nesa obra teatral. Esa basicamente é a idea. Por certo, por moito que queramos sumar velocidades, porque alguén pode pensar, se o tren vai a, supoñamos, o 90% da velocidade da luz, e houve no tren ao 30% da velocidade da luz no mesmo sentido, 30 máis 90 sería o 120% da velocidade da luz, non sei, superaría a velocidade da luz. Bueno, pois, xa vos advirto que as ecuacións e as explicacións que dá Einstein impiden que se supere a velocidade da luz. Ningún corpo con masa pode superar a velocidade da luz. Ningún obxecto con masa pode superar a velocidade da luz. Só partículas que non teñan masa poden superar. O que leva a cosas moi curiosas. Bueno, pois, entón, 90% máis 30% sería o 120% da velocidade da luz. O sea, como algunhas veces a velocidade da luz. E non, porque sabedes que pasa? O tren, 90% da velocidade da luz, significaría, pues imaginadevos, non sei, a 270.000 km por segundo. 270.000 km por segundo. E a persoa que vai no tren a 30% da velocidade da luz, 90.000 km por segundo. Pero non se poden sumar. Porque 4 manzás máis 5 naranxas non dan 9 ni naranxas ni mazás. Non sei se se entende. E o problema é este. O kilómetro por segundo do que vai no tren e o kilómetro por segundo de que respecto a tal, quedamos en que era distinto, non quedamos en que kilómetros eran distintos para un que para outro e os segundos tamén. Entón non se pode sumar tan simplemente. Hai ecuacións matemáticas que provee a propia relatividade, a propia teoría, e efectivamente aquí 90% e 30% resulta que sería 0,94% da velocidade da luz. E en ningún caso se vai a sumar, nunca vamos a chegar a velocidade da luz. E máis, se o tren fose a velocidade da luz exactamente, cosa que non pode ser, pero imaginemos, o experimento mental é o que ten, podes imaginar calquer cousa. Bueno, pois, a velocidade da luz. E a persoa que vai no tren vai a velocidade da luz respecto ao tren, un podía pensar que vai ao doble da velocidade da luz respecto á estación.
Pois se suma da C máis C, se aplicamos a ecuación, trouxen esta como exemplo, é a única que aparece no libro, para ilustrar, non? Porque, ao fin e ao cabo, decía Galileo que a natureza está escrita en linguaxe matemática, non? E é certo, non podemos reusar. A pesar das cuestións editoriais que entendo que decía Stephen Hawking que cada ecuación que ponía reducía a mitade o número de ventas del libro, non? Pero eche así, non? Eche así. Entón, comentaba, C máis C, supoñe que esa fose a velocidade da luz, non? O tren respecto á estación e a persoa respecto ao tren, C máis C, 2C. Bueno, pois aquí, C por C, C cuadrado partido de C cuadrado é 1, máis 1, 2. 2C partido de 2, C. O sea, que se ti vas a velocidade da luz respecto ao tren, o tren vai a velocidade da luz respecto á estación, ti vas a velocidade da luz respecto á estación tamén, sorprendentemente. O sea, a ecuación non deixa pasar nunca esa... Está todo perfectamente encadrado. Non deixa pasar nunca esa velocidade. Hai varias razóns polas cales non se pode pasar. Se comenta no libro, non vamos a meternos en detalle. Sexa como sexa, como se explica que o espacio e o tempo sexan relativos, non? Bueno, pois para iso hai que entrar en unha cuarta dimensión, non? Hoxe en día a física moderna, as físicas de vanguarda, prototeorías, non son teorías aínda, non chegan a ese apartado. Digamos que non son hipótesis tampouco, pero non son a teoría das supercordas, a probabilidade cuántica, todas estas. A probabilidade cuántica non entra neste detalle das dimensións. As supercordas, a supergravidade, defenden que vivimos un universo de 11 dimensións, non? Quedan moitas cousas aí polo medio por entender todavía, non? Pero bueno, un universo de 4 dimensións, vamos a fazer un exercicio para intentar un pouco ver que, porque o noso sentido non está feito para eso, para entender 4 dimensións. Temos 2 ollos para ver en 3 dimensións. Se tiveramos un solo ollo, podríamos ver cousas planas. Agora xa nos fixemos unha idea do local e con 2 ollos vemos máis ou menos. Usando a separación dos 2 ollos, calquer cousa que vexamos a enfilamos así, canto máis longe este, o enfile, digamos, é máis agudo, non? O ámbito, non? E iso nos dá a idea de distancia, non? A terceira dimensión. Para 4 dimensións non temos sentido para verlo, temos que quitar o sentido do cerebro, non temos outra posibilidade. Pero bueno, invito a ver como sería eso, non? Un hipercubo en 4 dimensións. Un punto e un obxecto de dimensión 0, de unha dimensión teríamos unha línea recta e os seus extremos son puntos, non sei se está de acordo. Temos un segmento. Debido ás dimensións temos un cuadrado e os seus extremos son 4 segmentos. De 3 dimensións temos un cubo e os seus extremos son 6 cuadrados. Non sei se está de acordo en isto. Por certo, o cubo xa non está dibujado en 3 dimensións, está dibujado sobre un papel en 2 dimensións, pero o noso cerebro pode con eso perfectamente, de acordo? Son 12 vatios aí que temos máis ou menos, venga a conectar. E temos experiencia de cubos e máis ou menos poñemos aí un cubo de 3 dimensións. Pero como será un hipercubo de 4 dimensións? Pois non temos ni máis que non tiene. Pero se sabemos unha cousa, cales van a ser os seus límites? Non sei se vos dades conta. O límite en unha dimensión eran 2 puntos. O seguinte eran 4 segmentos. O seguinte, 6 cuadrados. Eu aposto que deben ser 8, non sei se se ve, 2, 4, 6, 8 cubos. Non sei se se ve, pero é 8 do anterior obxecto. É unha progresión de alguna forma. E efectivamente, isto basicamente é un hipercubo en 4 dimensións, pero que non está en 4 dimensións, aí están dúas, está en 2 dimensións, o sea que é difícil de ver. Pero ten 8 cubos, é complicado, non sei se me paga moito a pena meternos en isto, pero aí hai 8 cubos. Se mirades ben, se ven 2 clarísimos, claro, un pequeno e un grande. A mellor representación pode ser dibuixar, facer un cubo de vidro e outro cubo máis grande de vidro e poñer os concéntricos, non? E logo xuntar as aristas, os vértices, non? Entón, este tamén son cubos, todos estes. Pasaréis a... non sei se se ve aquí, hai un cubo. Aí concentrado, claro. Aquí arriba hai outro, abaixo hai outro, aquí hai outro. Hai 8 cubos. Podemos buscar aí 8 cubos, é como buscar a diferencia por buscar o cubo, non? Aquí hai un intento de representación de hipercubo na Défense, en París, non? Un edificio que basicamente é un intento de hipercubo, non exactamente cubo, porque non o fixo exactamente igual en todos os temas arquitectónicos e supoño que de estética, pero era unha idea do autor, dos autores desta obra, de facer unha especie de hipercubo, non? De un xeito. Bueno, sexa como sexa, temos que meter 4 dimensións para entender a relatividade, non? O espacio e o tempo son relativos, pero iso que significa? Pois significa que son comparables en dimensións, de feito a relatividade os integra en 4 coordenadas, e na que non o podamos ver visualmente, podemos traballar con él matemáticamente de forma perfecta, hasta con 11 dimensións se traballa, xa digo, non? E basicamente, imaginaremos que esta cosa a dimensión temporal, non? Vamos a poñer un pouco máis tal,
Sí, esta dimensión temporal y esta dimensión espacial, ¿no? Sí. Pues, dimensión temporal y dimensión espacial, ¿de acuerdo? Bueno, pues efectivamente, según o punto de vista, pode medrar unha en detrimento da outra. Non sei se se ve mellor así. Vese, non? Unha aumenta e outra disminuye en función de como vexamos nós esas dimensións. Bueno, pues eso basicamente é o que fai a relatividade. Por certo, foi unha idea do profesor de matemáticas de Einstein, Minkowski, non? Incluso. Basicamente, se representa a relatividade, se xoga con isto, basicamente intentei, como había que escapar das matemáticas, sabéis, pues, había hecho exemplo a suma de velocidades, pero pouco máis, basicamente o que se intenta é un pouco poñer representación gráfica, ¿no? Para poder entender un pouco esa relatividade. Basicamente, imaginaremos, este é o tempo en vertical, non vai. Bueno, vese o tempo en vertical, verdad? Unha coordenada en vertical, o tempo avanza, nós estamos aquí, e temos dúas coordenadas X e Y que son espaciais, non? Non se pode poñer as tres, porque se pusiera as tres, chegamos a casa, as tres espaciais en unha temporada, entón que xa non podíamos ver nada. Entón, para forrarnos traballo, poñemos dúas espaciais en unha temporada. O tempo vai pasando e nós estamos aquí, o tempo vai pasando, non sei se se ve. Vamos avanzando por esa línea hacia arriba. Un gato que está dormindo a cara a un oso, X metros, non sei se se ve, vese isto, esta distancia, está a X metros á dereita, pois tamén, vai no mesmo tempo que nós, non sei? Vai subindo, subindo. Bueno, pois a esas líneas que se dibuixan en ese hipotético espacio de 4 dimensións chamamos de línea do universo. Cada obxecto define unha línea do universo, cada partícula, cada persoa, cada ser vivo, todo define unha línea do universo. Claro, se estamos en repouso, serán líneas do universo que avanza co tempo nada máis, o tempo pasa e nada máis. Estamos a esa distancia, sempre a mesma distancia. Ahora ben, se se move, a línea do universo cambia. O gato camiñando, fixadevos, está se inclinando. Vese que está inclinando. Está avanzando no tempo e está avanzando tamén nesta dirección. Non sei se se ve que hai dúas direccións aí de avance, o tempo e o espacio. Bueno, pois ele define o seu propio sistema de referencia. O que decía antes, non hai sistemas privilexiados. O gato dormindo, xa non, pero o gato camiñando pode definir un sistema de referencia propio. Está inclinado, está torto. Se dibuxa en relatividade co tempo torto. Se o gato estivera acelerando, estivera correndo a distintas velocidades, pois sería unha curva. E iso non entra na relatividade restringida. Lembrade que a restringida está solamente suxeita a cousas que se mueven con velocidade constante, non sei, que sempre van a mesma velocidade, en línea recta. Bueno, pois aquí temos, efectivamente, un sistema de referencia, unha persoa que está en repouso, o tempo vai pasando, e outra que se está movendo, entón o seu tempo está inclinado respecto ao outro. Fixade, o que é simultáneo xa non é igual para os dous, nin a medida do tempo. Non sei se quedou un atrás, ou se me pasei unha figura. Está aquí. Mirad, isto é o mesmo. Imaginaos un suceso P. Por certo, un suceso é un aquí e unha hora. O sea, un lugar e unha data, non? Unha hora calquera. P e S, son dous sucesos. Aquí tenéis dous sucesos. P e S están separados por unha distancia espacio-temporal. O sea, é o espacio-tempo. O sea, non é o espacio e o tempo por separado, é o espacio-tempo. Eso é un absoluto, por certo. Eso sabemos que en 4 dimensións, eso non depende dos observadores. Vai ser sempre igual. Que aquí estemos agora, en este momento, aquí, e que mañán ocurra non sei que, ese mañán para nós pode ser relativo respecto a outro, pero se combinamos o mañán con a distancia a ese outro, eso é un absoluto. A combinación de todos sí que se mantén constante. Esta distancia entre dous sucesos, dous aquí e agora, é absoluto. Pero mirade como ven os dous observadores. O que está en repouso, podía ser a estación, mirade o tempo que lle pasou para ele. Vedes isto, a sombra desto, que é a que separa un aquí e unha hora, de outro aquí e agora distinto, para ele o tempo é este. E para este, que está torto, é distinto o tamaño, non sei se o vedes. Mide un tempo diferente. E igual lle ocurre as longitudes, que é o equivalente ao espazo aquí. Este mide unha longitude e este mide outra máis pequena, non sei se se ve. Porque está en movimento. En movimento que quere dicir que está torto, non sei se se ve. Por certo, que un este torto respecto a outro, quere dicir que o outro está torto respecto a un, porque volvemos ao tema de que é relativo, de acordo? O sea que isto non pode dar unha contradicción despois, como veremos. Bueno, pois esa como sexa está claro que T e S, dous sucesos, espacio-tempo é absoluto, que separa os dous, a distancia espacio-temporal. Pero a distancia temporal e a distancia espacial son distintas. Porque temos a mala sorte de que medimos o tempo con reloxos e o espazo con metros. Entón, como non medimos, non percibimos as 4 cousas, as 4 coordenadas, as mismas cousas, non podemos valorar. Entón, temos unha visión como se fueran dúas sombras dun obxecto tridimensional, unha parede e outro na outra, non sei? Digamos de alguna forma. Entón, según poñamos ese obxecto, vamos a ver que cambia unha sombra e cambia outra sombra, claro. O obxecto é obxecto, pero o que nós vemos son as sombras, non? Isto son a mí platónico,
Pero bueno, non quería meterme neste terreno. Ben, sexa como sexa, non o vou defender, sexa como sexa, o sistema, o propio idea de simultaneidade tamén se vai ao garete, claro. Fixaremos, estes dous sucesos P e U, aquí os tedes, P e U, son simultáneos para este. Non sei se o vedes que os dous veñen ao mesmo tempo T. Se ve? Temos aquí un suceso, un aquí e agora, e aquí outro aquí e agora distinto. Bueno, pois, efectivamente, este é de que ocorren ao mesmo tempo, non? O tempo é isto, non? Esta é a coordenada do tempo e el mide este tempo. Sin embargo, este outro ve un tempo para P e un tempo para U. Ve que hai unha diferencia entre os dous. Non sei se se ve. O concepto de simultaneidade non há lugar. É unha das grandes aportacións da relatividade restringida. Non existe o presente universal. O presente universal xa non cabe como tal. Temos un presente en cada situación. Pero, ollo, non é un presente subjetivo. Porque para non ser objetivable, volvo ao tema, aquí na Terra, mentre non estemos movéndonos a velocidades enormes, volvo ao tema das escalas, salvo que nos movemos a velocidades enormes, non vale a excusa, advertir aos rapaces de que non digan que iban a 0 km por hora respecto ao coche, que non está, pois aquí o mesmo, non vale eso, o sea, non todo relativo de calquer forma, non. Aquí na Terra todos medimos estas cousas e podemos dar fe de que se moven exactamente igual, é objetivable, perfectamente. Podíamos contrastarlo mellor co que está en Marte, que é a outra velocidade, ou con un satélite artificial que este dando vueltas a unha velocidade respecto a nos significativa. Esas cousas sí, pero evidentemente non quere dicir que sexa subjetivo. É objetivable, pero cada sistema, cada anaco de sistema de referencia ten o seu presente. O presente non é universal, xa. O presente vai por cachos, digamos, non é unha forma de decirlo así un pouco tal, pero bueno. Unha cousa, Ramón, pero se en vez de ter unha suma de referencia ás dúas coordenadas por separada, espacio-tempo e demais movimentos, tomásemos solamente unha única coordenada que fose espacio-tempo, non habería sistemas diferentes de referencia, habería un único sistema de referencia, non? Dime como... Claro. Unha coordenada non, son 4, acórdate. Sí, pero esa outra nin pum. Esa outra cuarta coordenada... Sí, bueno, quédate con 3. Tú vas a espaciar esta temporada. O que quero dicir é que para que na liña de referencia o que está torto teña tempos distintos e non teña simultaneidade, ten que estar en movimento e ten que estar nun propio sistema de referencia, porque en realidade o feito P e U, se tomamos solamente unha coordenada espacio-temporal única, sempre é o mesmo, porque xa non hai sistemas de referencia. Claro, pero o problema é que non existe unha coordenada espacio-temporal. Existe unha temporal e 3 espaciais, ou 2, si queres, pero non sei se me explico. O sea, o tema é que a idea é que o tempo e o espacio son relativos un respecto ao outro. A palabra relativos son a Einstein. Perdón, Einstein non usou, Einstein chamaba de teoría da invarianza. Vamos a ser exactos, tamén o comento aí. Einstein chamou de teoría da invarianza. Posteriormente quedou o tema da relatividade. E eu comentaba, non hai moito comentaba que debería chamarse teoría da parcialidade, porque son medidas parciais. O tempo se mide por un lado, o espacio se mide por outro. Non podes falar de unha coordenada espacio-temporal, son 4 coordenadas, ou 3, non, se abreviamos unha, pero unha a que te refires. Pois me refiro que se o tempo está en función do espacio e o espacio está en función do tempo, e se un se dilata e outro se contrae, en realidade, se vas ao fondo do asunto, podes conceptualizar que en realidade é unha única, non sei se coordenada, pero sería unha, podería chegar a velo como nun sistema de referencia que non hubiera tempo e espacio, sino que como están en función un do outro, en realidade é que é o mesmo. Bueno, hai que darlle unha voltiña a eso. Insisto, ti calquer cousa que queras posicionar no espazo, vamos a ser tal, en un espacio tridimensional. En este, calquer cosa non te podes dar unha coordenada sola. Se ti queres dar a posición deste libro, inevitablemente non podes decir unha coordenada. No, tens que dar varias, non? Terás que decir distancia da parede, distancia daquela e distancia do chan. Non sei se me explico. O espacio temporal é o mismo, só que son 4, pero é a mesma idea. Unha sola coordenada non lle vexo. Ten que ser forzosamente 4. É unha das condicións básicas para definir un espacio de 4 dimensións. Ten 4 coordenadas. Non sei se me explico. Sí, pero claro, entón non son independentes nunca. No, claro, non son, é que non son.
Poño outro exemplo. Nós podemos, por exemplo, aquí falar de tempo e espacio independente e podemos decir, quedamos dentro de un mes en Nova Zelanda. Podemos quedar dentro de un mes, facemos unha charla en Nova Zelanda. Vimos a o espacio e o tempo son independentes. Puse Nova Zelanda e dixen un mes. Pero, por exemplo, a velocidade que se moven os avións e tal, podemos decir, quedamos dentro de 5 minutos en Nova Zelanda. Non podemos quedar en Nova Zelanda dentro de 5 minutos, porque a velocidade que se moven os avións non nos permite quedar en 5 minutos en Nova Zelanda, porque non teríamos tempo ni siquiera, vamos, ni en ir ao aeroporto. Non sei se me entende. Son dependentes o espacio e o tempo. Se digo Nova Zelanda, non podo decir 5 minutos. Unha cosa é contraria que a outra. Pois aquí pasa igual, pero ca velocidade da luz. O sea, nos fomos de escala todavía máis, non? Entón, o espacio e o tempo son dependentes, claro. Insisto, sabe ser relatividade porque, bueno, que merma un medra a outro, pero podía ser parcial, non? Teoría da parcialidade. Insisto, Einstein chamoulle da invarianza. Por que da invarianza? Porque en 4 dimensións, é certo, esta distancia sí que permanece invariante, non cambia para nada, da igual, o sea, non podemos ver de onde vexamos que vamos a cambiar o tempo e cambiar o espacio, pero a suma dos dous, se sumamos, matemáticamente se suma. Por certo, todo isto ten un trasfondo matemático, entender, non? A relatividade da electricidade todo se trabalha con vectores, que o bien, evidentemente, non viña a conto. Hai un recado onde se fala de cuatrivectores, pero para quen queira meterse un pouquiño no tema, porque é física ou matemática, si quere, non é a parte esencial, non é fundamental mirar eso, de acordo? O que é interesante é o seguinte: si imos un pouco máis ao tema das ecuacións e tal, insisto, desde o que vemos de cadro, realmente as coordenadas do tempo e do espazo para alguén que se move se van acortando. E o que é a bisetriz é a velocidade da luz. E forman unha especie de cono, se chaman conos de luz. Os conos de luz teñen unhas propiedades moi curiosas. Por exemplo, mirad, aquí temos isto, non? O tempo e o espazo, non? En unha dimensión. Non sei se é unha dimensión X e o tempo. Bueno, se move a 300.000 km por segundo. Se eu uso en tempos, segundos. 1 segundo, 2 segundos, 3 segundos, seguides, non? A idea, non? E en longitudes, 1 segundo luz, que son 300.000 km, non? Pero bueno, 1 segundo luz, 2 segundos luz, 3 segundos luz, non sei. Se eu fago eso, mido todo en segundos e en segundos luz, o espacio é segundo luz, quere decir que é o espacio que recorre a luz en 1 segundo, non? 300.000 km. 2 segundos luz, 600.000 km, e así, non? Bueno, pois se fago eso, a luz me dá esta línea, esta bisetriz, que é o raio de luz que vai entre o medio. Bueno, pois se ocurra a todos os observadores do mundo mundial, do universo, van a ter esa mesma bisetriz. E iso forma un cono de luz. E os conos de luz son realmente o que nos permite definir que cousas están no pasado, no presente e no futuro de algo. Non todo cae no pasado, presente e futuro de algo. Hai cousas que non tiveron tempo a interaccionar con outras e que non están no noso pasado, nunca poderán estar no noso pasado, por tanto non lonxe de nós que non poderán ter ningún tipo de interacción con nós. E hai cousas no futuro que nunca poderán ter porque había que ir a máis da velocidade da luz para chegar a ese aquí e agora. Acordamos que son aquí e agora sempre, non? O que hai aí. Entón, nunca podrían. Estar en Nova Zelanda dentro de 5 minutos é unha desas cousas que quedan fora do cono de luz, non de cono de luz, do cono da velocidade dos avións. Non iría, non entraría dentro dese límite, non sei? Creo que isto xa se vai complicando un pouco. Pero simplemente un detalle, mirad, o que está dentro do cono de luz funciona relativamente ben. O que está fora non está no pasado. Alfa, este aquí e agora, nunca pudo ter relación con este punto C, porque teria que ir a máis da velocidade da luz para chegar a este tempo, cero, aquí era un tempo máis pequeniño, non sei se se ve, en este tempo que pasou aquí, non pudo percorrer toda esta distancia. Non sei se me explico. Sí, que é imposible. É imposible. Pero serán cousas curiosas, porque explica por que podemos ver a simultaneidade de cousas que ocurriron en distintos tempos, non? Comenta no libro un exemplo de que alguén que estivese a 526 anos luz de nós, se tuvese un telescopio e mirase hacia nós, o que vai ver é o que ocurriu aquí hai 526 anos. Estou facendo trampa, porque non é aquí cando, o sea, que estou facendo aquí agora mismo e non é ese. Pero o que vería, supoñede, non? Que agora, e cando digo agora estou facendo trampa, insisto, estamos aí na limitación, estamos dicindo, pero que este a 526 anos luz de nós e mire con un telescopio. Estaría vendo as caravelas chegando a América. 1492 e 526 son 2018, non? De acordo? Entón, estaría vendo eso. Bueno, pois, eso, todos os puntos que están dentro do cono de luz, non dentro, me refiro, na superficie con luz, son o que se chaman distancias tipo luz. E é o que fai o noso presente, é o que fai, justamente, o que vemos simultaneamente. Porque todas esas cousas, todo o que nos chega a nos en ese momento, chegou justamente
a velocidade de luz de distintos sitios, unha cosa que este a 100 anos luz de nós chega desde hai 100 anos e a que está a 40 anos luz de nós chega de hai 40 anos e eu collo as dúas cousas e forman o meu presente, claro. Personas que están en esa superficie do cono de luz, acordo? Ese é o que podemos realmente integrar, ¿no? O sea, nos explica perfectamente ese presente subjetivo, que non é subjetivo, insisto, ese presente objetivable, non me atrevía a decir objetivable para aquí, pero bueno, pero sí, objetivable, non? Non sei exacto, podemos verlo todos, pero sí, non é máis que verlo, de acordo? Básicamente. Comenta Jorge Baxensberg en un prólogo do libro de Antimateria, Maquia e Poesía, ¿no? Recomendaste se nos está entusiasmando. Comenta que a física moderna ten un problema respecto a todo o anterior, a todas as máis ciencias, ¿no? Que hasta agora non lo veo, non o vexo, é sinónimo de non entendo, ¿no? O sea, decía, cando alguén te explicaba, non o vexo, non o vexo. Claro, lógico, non o ves, que ti que non entende, ¿no? Pero finalmente acababa visualizando algo, o sea, fala de, pues mira, esta margarita ten 7 pétalos, non sei se me explico, esta árbore ten a codia, non ves, ten este tipo de codia, tal. Non o ves, non? A física moderna que non o ves, ese é o problema, o sea, podemos chegar a entender algo, pero de verlo non podemos ver, o sea, non podemos pretender verlo nese sentido, ¿no? Podemos visualizar, podemos xogar con metáforas, podemos buscar cousas que se, ¿no? O típico, decimos que un átomo é unha boliña de un electrón con carga negativa que xiga alrededor de unha bola máis grande que chamamos núcleo, pero non son bolas ni o electrón ni nada parecido, o sea, lo visualizamos, funciona a vaca esférica outra vez, ¿no? Tocamos sempre a vaca esférica. Bueno, pues basicamente ese é o tema. Sabes cal é o problema? Que era unha relatividade, 1905, restringida quería decir que solamente valía para cousas que estuveran objetos, puntos de vista que se moveran con velocidade constante, ¿no? E Einstein empezou en ese momento a carreira sobre sí mesmo e contra Hilbert, tamén sobre Hilbert, un matemático que tamén estaba en esa línea, se puxo para serializalo aos corpos que tamén teñen aceleración. Non sabía moi ben como narices se podía explicar para os outros corpos, porque quedaba incompleto. A verdad que non podía ser a natureza tan chapuceira como para hacer algo que solamente vaya, si te vas a meter constante, sí, pero si aceleras, xa sale fora do marco. Pero que tipo de chapuza esta da natureza, ¿no? Entón, moita xente dirá que atopou a idea de que tiñan que existir antipartículas, o sea, moita xente en ciencia, en esta física moderna que non se ve, curiosamente, están moi... son como perseguidores de certa beleza, de certa simetría, non? Nas teorías, non? Emil Noether, non? Unha gran matemática que fixo absolutamente toda esta idea de simetrías e lei física, non? Busca basicamente esa simetría, non? E entón, claro, aí ten que faltar algo, non? E entón intentou buscalo, a axuda do matemático Marcel Grossman, amigo dele. Aí ven a lenda famosa de que Einstein non sabía matemáticas. Os alumnos sempre comentan isto. É certo que suspendía as matemáticas e que era para matemáticas. Claro, Einstein decía que as matemáticas te quedaban asustadas para eso e tuvo que botar man de un matemático. Pero claro, as matemáticas que estamos a falar son de nivel, evidentemente. Prácticamente tiñan que creadas en ese momento. Non creadas, porque evidentemente Riemann e outros, los Bachelski, había matemáticos que sabían feito meter esas cousas, pero Einstein... claro, tiña as súas virtudes, pero claro, probablemente Mileva Mari, a súa muller, según se conta, era moito máis brillante na matemática, non? Que o propio Einstein, pero Einstein non suspendeu matemáticas nunca, era moi boa matemática, non? Pero bueno, que por certo, de Mileva Mari non se sabe moi ben, non hasta que punto parte das teorías que elaborou en 1905, que vivían xuntos en aquel piso, os dous, forman parte de uno e de outro, é moi difícil de deslindalo, non? Logo quedou para a posteridade Einstein tal, Mileva Mari pois foi un pouco apartada, non? Por outras cuestións, sobre todo familiares e de outro tipo, non? Que tuvo, pero se sabe, por exemplo, que o efecto fotoeléctrico foi Mileva Mari que non o levou a parella como estudio, o sea, non o levou no Einstein, pero Mileva Mari foi un ano a Alemania, que estaba en Zurich, foi a Alemania, e o seu tutor, profesor en Alemania, ahora Groninga, pero non é Groninga, bueno, unha universidade alemana e foi quen trouxo ese problema para ella. Logo non se vería Einstein, non se sabe moi ben, é difícil de decirla, non? Pero Mileva Mari tiña un nivel exactamente comparable e en matemáticas, según se conta, mellor que Einstein. Bueno, pois, se sabemos que Einstein tiña que explicar o tema da generalización esta, non? E para iso introduciva a gravedade. Einstein se deu conta dunha cousa que pasaba a Newton.
que Newton definiu dos conceptos de masa. A masa inercial é a resposta que temos a cambiar o movimento, non? Que ibas a unha velocidade e sempre ponía o mesmo exemplo, un ratón e un elefante ven unha posta de sol, ti vas por atrás e os impulsas ao zoo, non? Bueno, se os impulsas ao zoo con a mesma forza non vas a ter o mesmo efecto, non? Ao rato, ao mellor, o mandas 50 metros al ar e o elefante nin o moves, non? Porque teñen masas inerciales diferentes, non? Einstein explicaba moi ben isto, ten que ver con o movimento, non? E por outro lado introduciu outra masa gravitatoria que tiña que ver con a lei de gravitación universal. Curiosamente coincidía, me dixaba que coinciden as dúas masas, cada corpo ten a mesma masa gravitatoria e a inercial, coincide, pero nin idea de por qué. Pero simplemente explicou, non? E Einstein chegou a idea de que inercia e gravitación eran dúas caras da mesma moneda, eran o mesmo efecto, non? E por aí foi por onde foi collendo o tema. Mirad, pues, al principio se chama principio de equivalencia e é curioso. Efectivamente, se ti estás nun ascensor, aquí está o ascensor, non? E está detido, ti deixas caer unha cousa e cai. Primeiro que facíamos en clase, salimos con unha balanza, poñemos pesas, e os rapaces ven que pesan distinto cando o ascensor baixa, que cando sube, que cando está detido. O problema é que hai que ir de 4 en 4 ou 5 en 5, pero é un experimento que funciona perfectamente, non ten moita historia. Bueno, pois, e se o deixas caer, cai. Non que pese máis ou menos, senón que cai. Ben, pois, é o mismo efecto que se ti estás nunha nave espacial, no espacio exterior, fora de todo o planeta e tal, e a nave acelera, como cando o usa arranca, non? Ti te vas para diante, non? Bueno, pois aquí ocurre igual. Se a nave acelera, o que soltas aí cae. Non sei se me explico. O sea, cae por inercia, simplemente. Bueno, pois este fenómeno de gravitación, este fenómeno de inercia, pero quen vai na nave espacial, se non ten ninguna xanela para comprobalo, para ele é o mesmo, as cousas caen. Non sei se me explico. Sí, claro. Inercia e gravitación son o mismo. E ocurre ao contrario nos dos outros casos. Unha nave espacial no espacio exterior que non hai nada cerca. Ti deixas unha cousa aí e queda no espacio. Eso temos comprobado, de acordo? Queda como levitando aí, flotando, non sei? Queda no espacio sin moverse. Eso lo fan. Hai un avión que se chama o avión do vómito, por razóns evidentes, que se entrenan os astronautas e moita desta xente, que suben no avión, se deixa caer en picado, e mentras o avión cae en picado, que quedan como, non? Se moven ali como se estiveran sin gravedade, non? Bueno, pues basicamente, eso que ocorre se o ascensor rompe a corda e cae. En caída libre, tamén se pode facer en clase, ¿eh? Facémoslo echando caer unha botella con auga, e eles ven que se faz un furado na botella, cae a auga. Pero se deixa caer a botella en un tercer piso ou algo así, ven que non cae auga, porque a auga aí non nota a gravedade. Nota entre comillas, de acordo? Efectivamente, era comparable a inercia e a gravedade, e entón por aí foi por onde apoyou a cousa. Pero claro, se dou conta de unha cousa, de que a gravedade, todas as cousas caen apuntando hacia o centro da Terra. En cambio, que as naves espaciales aceleren, todas as cousas irían na mesma dirección paralela. Non sei se me explico. Unha nave espacial moi ancha, se aceleras, as cousas se moverían todas así. Se deixa caer dúas cousas aquí, home, non o vemos por cuestión de escala, pero se fora moi ancha, veríamos que caen así, desacelerando moito, non? E entón para iso tiña que curvar o espacio. Se curvaba o espazo, localmente, en esa zona, se facía unha curva, pois entón podía integrar a gravedade ca inercia, senón non podía integrar a gravedade ca inercia. E daí deu, pois, as geometrías non euclidas e todas estas cousas, non euclidas, a de Riemann, a de Lobachevsky, aí non se cumple o de Pitágoras, por exemplo, non se cumple, por exemplo, a suma de tres ángulos de un triángulo suma 180, hai unha serie de cosas que non se cumple. Eso de que a longitud de unha circunferencia de 2pi por r ocurre na geometría euclidiana, a geometría non ocurre nestas, é maior ou menor que eso, non? Bueno, pois teñen unhas propiedades distintas, as matemáticas son moito máis complexas, non? Entón, por eso, Einstein, claro, xa había que recurrir a outras cousas, non? Rosman, o seu amigo, non? Pero, basicamente, a idea é esa, o espazo-tempo é curvo. E entón, acababa de explicar algo que Newton tampouco explicara. Porque Newton decía, sí, a Terra se move alrededor do Sol pola forza da gravedade, sí. E como a Terra sabe que o Sol está aí? Ten ollos a Terra para saber que o Sol está aí. Como a Lúa xira alrededor da Terra? Como se sinte? Como as masas sinten esa forza gravitatoria? Pois aí ten explicado, claro. Se o espazo-tempo se curva, o que estás facendo é unha especie de bucho, non? Unha especie de pozo. E, efectivamente, os corpos simplemente siguen as trayectorias dando voltas en esas curvas que deixa o espazo-tempo. Non sei se me explico. Temos o espazo-tempo, imaginemos unha materia elástica, non? Unha materia elástica moi tensa, e lanzas unha cousa calquera, ou a deixas aí, e aí queda, non pasa nada. Ahora ben, se pos un bochón enorme, algo que pese moito, se deforma a materia elástica. Calquer cousa que tires a partir de aí, xa vai a caer en ese pozo. Eso é a gravedade, basicamente. A gravedade é unha expresión do espazo-tempo curvado. O
A gravedade é iso, espacio-tempo curvado. É unha forma de medir como está de curvado un espacio-tempo. Claro, se é un corpo que ten pouca masa, pois está pouco curvado. E escapará moi facilmente dele. Unha canica, todos os que xogamos a canica de pequeno sabemos que se era un pozo moi pouco tal, unha canica con moi pouca velocidade que lle dera, non pasaba rapidamente. Se é un pozo moi fondo, máis difícil, de acordo? E se non ten fondo, aí chegamos aos buratos negros, según as prediccións da relatividade que se comprobaron, así, entre outras. Bueno, pues basicamente isto é moi complicado xa, insisto, é difícil, volvo a aquilo de non o vexo, non o comprendo e todas as cousas, non, sinónimos eses xa aquí, é máis complicado, pero xa como se xa temos moitas evidencias, moitísimas evidencias de que isto é así, non? O sea, por hoxe vamos, non temos ninguna dúbida de respecto. Por exemplo, aceleradores de partículas, mirad, este é un acelerador de partículas que se pode coller cas mans, está no Museo de Artes e Oficios de París, onde Foucault fixo o experimento famoso do péndulo de Foucault, a iglesia de San Martín de Auxan, que era entón, que pasou a ser un museo en este momento, onde hai cantidad de pezas, auténticas joyas, ¿no? da física e da química francesa. E este é un acelerador de partículas que se pode coller ca man. E aquí isto, bueno, pois, é unha simulación, non é é unha simulación que semella o acelerador de partículas que hai o CERN, ten en Suiza, ¿no? En Ginebra, de 27 km de radio, é moito máis grande, xa que se avanzou deste acelerador este, ¿no? E é onde se collen partículas, se le mete con campos eléctricos e magnéticos enormes aceleracións para alcanzar velocidades enormes, e se ve que os tempos se retrasan. Partículas que a mellor duran un microsegundo e que non podíamos medir nada con elas, con ese tempo, un microsegundo, ¿no? Pois resulta que aceleradas a velocidades próximas a da luz, pois temos moito máis tempo para medir propiedades desas partículas. Por poñer un exemplo, ¿no? Son evidencias que están aí. Por exemplo... Unha pregunta. Sí. E con eso non se demostra que podemos viaxar ao pasado? Como? Con iso non se demostra que podemos viaxar ao pasado? Ahora A nivel micro... decimal ou... Me temo que non. Porque as leis da relatividade, todas as leis da relatividade están contrastadas, todas estas evidencias non son compatibles co tempo a pasado. Teníamos que ir a velocidade superior a da luz para eso. Hai unha hipótesis por aí de que existen estacións, unhas partículas que van a velocidade superior a da luz, entón sí, podría ser, pero esas partículas tenían que ter unha masa imaginaria, non unha masa real, non? Entón, claro, non conocemos nada que tenha masa imaginaria, entón é complicado de aceptar. Pero, en fin, non significa que a ciencia non teña que revisarse en algún momento, pero está todo tan atado neste punto que o máis probable é que teña que vir unha nova aproximación de vaca esférica. Eso adianta tamén un pouco no libro. Pero non tanto que isto sexa falso, como tampouco son falsas a lei de Newton e a física de Newton, funciona perfectamente, non a cuestionamos, claro, pero houve que cambiarla, non? Houve que para mellorar. E probablemente esa que cambiar e mellorar a relatividade porque se vai quedar corta, se está quedando corta, sabe? Cando chegamos ao tema de grandes masas como buratos negros, a relatividade non se topa con problemas. Entón, aquí temos un dos espellos da Lúa, este que deixou Apolo 14, donde lanzamos, efectivamente, como experimento aquel que recordades de Michelson Morley, de decía, unha plataforma que tiña luz e que interfería e tal, se lanza un feixe de luz azará, restricte, pero aquí, e se contrasta con outro feixe de luz que fixe outro camiño, e se ve, efectivamente, ¿no? Que funciona perfectamente a relatividade baixo as prediccións das ecuacións de relatividade, ¿no? Aquí temos outra evidencia, isto tamén ao lado de Berna, o Jungfrau, a cafetería máis alta de toda Europa, que está aí, hai un tren que é maior que a de París, e diante desa cafetería hai uns detectores de muons. Os muons son unhas partículas que se producen nas capas altas da atmósfera, a 60 km máis ou menos, producense ali, e duran 1,5 microsegundos. A velocidade casi da luz, 0,9999, non chegarían á superficie da Terra prácticamente ninguna, porque 1,5 microsegundos e o tempo período de desintegración, é dicir, se salen 100, pasado 1,5 microsegundos quedan 50, pasados outros 1,5 microsegundos quedan 25, e así sucesivamente. Bueno, pois non habería tempo a chegar a prácticamente a superficie ninguna, non? Moi poucas chegarían. Bueno, pois sorprendentemente, como elas viaxan a velocidades enormes, o tempo pasa máis lento. E si, levades, o período de desintegración é de 1,5 microsegundos, pero delas, a velocidade que veñen elas, que non é o mismo que medimos nós. E efectivamente coincide a detección desas partículas con este sistema é 22 veces máis do que podería ser, prácticamente non era nada, que exactamente o que predice a teoría, ¿no? O que predía a teoría, ¿no? O sea, a teoría está moi contrastada, insisto, non son hipótesis, non é algo que alguén dixo e, bueno, vamos a poñerlo tal, ¿no? O GPS, o sistema GPS funciona exactamente igual, ¿no? Un satélite envía un sinal, ten unha posición e ten un tempo atómico,
ten un reloj atómico que mide hasta 9 cifras decimais, ¿no? Sin problema, insisto, unha milésima de segundo sería catastrófico para un sistema de posición, de oposición. Entón mide con 9 cifras decimais, ¿no? Entón lanza un sinal con ese tempo atómico e a súa posición. Entón, cando o noso sistema recibe o móvil ou que sexa, sabemos que estamos dentro desa esfera, ¿no? A esa distancia e ese tempo, a velocidade que vai, se pode calcular, ¿no? A distancia recorrida pola luz. Outro lanza o mesmo, e entón temos outra esfera, e a intersección de azul dan unha serie de puntos. E outro lanza o mesmo, e temos unha intersección entre tres. Non sei, fan falta 4, porque senón o noso sistema tiña que levar tamén un reloj atómico. O coste de reloj atómico non nos compensaba comprar un GPS ou un móvil, non? Porque sería moi caro, aparte que non hai reloxos atómicos dese tamaño. Entón, se usan 4, non? Ainda que hai 27 que andan por aí do sistema GPS, sabe que ahora vai a vir o sistema europeo, o Galileo, non? Que, por certo, é civil, pretende ser, vai ser moito máis preciso, o outro ten moitas restriccións, non? O GPS é un sistema militar, e claro, non? Usamos, sacar un cartón aí, pero é militar. O Galileo non. O problema é que vai con certo retraso, non? E entón, esa basicamente sería a idea. Este é un reloj atómico, se teñen feito medidas en avións que iban con reloj atómico, un reloj atómico en un avión, un reloj atómico en terra. O avión da Panam, 1971, fixeron un experimento, fixe unha volta ao mundo, chega, e resulta que aí, efectivamente, o que iba no avión retrasa respecto a outro, o tempo foi máis lento para ele, pero con reloj atómico, con reloj normal, insisto, aquí en Nueva York podemos aforar 2 microsegundos, e iso non é un reloj que mida 2 microsegundos, evidentemente, ¿no? Insisto, é un problema de escala, ¿no? A ecuación famosa da relatividade, esta relatividade restringida, é igual a mc cuadrado, e si en masa son intercambiables, son equivalentes, ¿no? Se cambia. Bueno, pues eso é a fonte de todas as estrelas, a toda a enerxía das estrelas procede desa ecuación, e a enerxía nuclear de os reactores nucleares proceden desas ecuacións, o sea, todo eso está contrastado día a día, ¿no? Un efecto curiosísimo, ¿no? Os átomos emiten unha luz, cada átomo emite unha luz, por iso temos os lumes pirotécnicos, ¿no? Cando hai fogos artificiais, ¿no? Pois vemos que cada un ten, ¿no? Ten cobre, ten un color verde, se ten estroncio ten un color vermello, se ten tal, no, cada un ten, porque hai unha serie de niveles enerxéticos e cando pasa un electrón de un a outro emite luz, ¿no? Ben, pero hai que se ocurrir, claro, esa luz depende da frecuencia, cada frecuencia ten, cada cor ten unha frecuencia determinada, ¿no? O vermello e o violeta son para nós, o chamamos visible, para nós, a especie humana. As cobras dirán que non, que o vermello, o infravermello é visible para elas, non? E as abellas o ultravioleta, non? O sea, pero bueno, para a especie humana entre vermello e violeta. Ben, cada un ten unha frecuencia. Bien, pero se eses átomos se moven a velocidades moi altas, ese foi o experimento de Yves Stirber, moi curioso, pois resulta que para eles o tempo pasa distinto. Entón vemos que esas líneas que emitirían en unha situación, en unha posición, a ser acelerados a moita velocidade, velocidades moi próximas á da luz, pois resulta que se desplazan. E se desplazan exactamente o mismo que correspondería ao desplazamento do tempo, porque a frecuencia do tempo tienen que ver con cada outra, ¿no? Vamos a entrar aquí en unha cuestión matemática, pero se ve ese desplazamento. Hai experimentos, como vedes, moi finos, que, vamos, que deixan todo, ¿no? Como moi claro. A desviación da luz por parte de corpos masivos. O corpo masivo máis próximo que temos é o Sol. Efectivamente, a expedición de 1919, ¿no? Capitaneada por Arthur Eddington, as dúas expedicións, a que se fixo a Guinea e a que se fixo a Brasil, se fixeron dúas, a Sobral e a Guinea, ¿no? Unha delas estaba nublada, non poderon ver nada, fixeron a viaxe en balde e a outra sí que aproveitaron. E logo se fixeron moitas máis e se perfeccionou moito, ¿no? Bueno, pois efectivamente, un eclipse de Sol permite ver estrelas, ¿no? Teñen fotos do ceo, e entón, co eclipse de Sol podemos sacar fotos de estrelas moi próximas e ver que a posición non está onde debería estar, porque se desviou a rayo de luz, ¿no? Aquí tedes basicamente, se a estrela estaba en un sitio, estaba aquí, claro, ao Sol non nos deixa ver, non? Sin embargo, vemos a estrela, fixaos, o rayo de luz fai isto, teóricamente debería seguir así, pero vai se desviar, non? Debido ao Sol, é atraído polo Sol. E entón, cando chega a nós construímolo como se estivera aquí a estrela, non sei se me explico. Porque o noso ollo tende a imaginarse as cousas en línea recta, non? E sí, fixo unha curva ali, e ves a luz ali e a estrela está ali, o sea, non? Acordou? Pero a estrela realmente está aquí, non? E se comprobou, efectivamente, e era exactamente a predicción que facía a relatividade, ¿no? Eso foi unha das grandes, claro, momentos en que a Einstein se lle fixo, bueno, non, quedou como unha especie de paradigma do científico, non? A veces todo, non? O movimento do período de Mercurio, a propia órbita de Mercurio ten uns movimentos especiais que a relatividade clava exactamente, non? Algo predicto. O tempo decía que se ralentizaba cando os corpos iban a velocidade, verdad? Pero non só aí.
tamén se ralentiza por el principio de equivalencia que decía, ¿no? Que tenía que ver con tal, cando está cerca de corpos moi masivos. Por exemplo, unha persoa que viva no baixo dun edificio ou unha persoa que viva no 40, no piso 40, o tempo vai pasar máis lento para que viva no baixo do edificio. Claro, xa vos adianto que o microsegundo que poda ganar en unha semana pois non vai ser moi importante, ¿no? Pero se nota para efectos de experimento científico que son necesarios, para cousas que son necesarias. Por exemplo, no GPS, os satélites están moi altos e o que avanzaban, o que iban máis lento porque iban a moita velocidade, resulta que vai máis rápido porque está moi longe de nós, está moito máis longe da Terra, non sei se me explico. Entón hai que restar os dous. Hai un efecto que a relatividade é restringida debido á velocidade do satélite, non? Hai que facer que correxilo en un sentido, debido a que o satélite está moi alto, está moi longe da gravedade, vai máis rápido que o tempo para nós. E entón hai que correxilo en un efecto contrario. E esos efectos hai que facerlo todos os días. O que están seguindo o sistema GPS teñen que todos os días correxir eso, porque se non se acumularían. Se cada día ten 39 microsegundos de fallo, 39 microsegundos de fallo, en unha semana son segundos suficientes como para equivocarte en 1 kilómetro ou 2 kilómetros de desviación, non sei, todo eso é importante, ¿no? Entón, basicamente, ese é o tema, ¿no? Acaba de salir un experimento que fixeron os alemáns nun observatorio en Chile, a UE ten en Chile varios observatorios, seguían unha estrela que está moi cerca do burato negro que está cerca da nosa galaxia, do centro da galaxia, e comprobaron que efectivamente o tempo ali a estrela seguía exactamente as pautas que debía seguir atendendo a esa ralentización do tempo. O tempo va máis lento porque está moi cerca do burato negro, que son miles de estrelas metidas aí no mesmo, ¿no? A mesma masa de miles de millóns de estrelas, podemos falar, de acordo? Entón, claro, o tempo vai moito máis lento. Pensade que isto leva moitas cousas. Por exemplo, no Big Bang, ese famoso momento en que todo se concentrou, o tempo tiña que ser cero. Non sei se vos dais conta, por eso empezamos aí. O sea, isto leva moitas cousas. Entre outras prediccións da relatividade temos os propios datos negros. Einstein decía que debía haber negros, non foi exactamente Einstein, foi Schwarzschild, non? Volvendo ás ecuacións de Einstein, prediciu a posibilidade de datos negros, e efectivamente se descubriu un ano despois Cygnus X1, o primeiro burato negro identificado como tal, non? Na nosa galaxia, e efectivamente aí o temos, e hoxe en día hai cantidad de candidatos e de buratos negros, non? Como posibles obxectos deste tipo, non? E as ondas gravitacionais que hai 2 anos se detectaron o sistema LIGO, que é un sistema moi sensible, tamén usa o sistema de interferencia ese complexos de luces que se bifurcan e logo se fan xuntar outra vez para detectar aproveitar esa sensibilidade, non? E efectivamente teñen 2 sistemas. O LIGO ten un estado de Washington e outro en Louisiana, e efectivamente para se mide que mida o todo, porque pode ser un camión, calquer cousa, imagina algo que poda ocurrir en un lado, te perturba totalmente o experimento. Entón, para estar seguro de que tal, teñe que ter sitios moi lonxanos que perturbacións locais non afecten, non, aos dous a ver, non? E efectivamente se comprobou que efectivamente... Que interferencias mide? Pois creo que chegaba a 10 elevado a menos 19. Pero quero decir que é luz. Sí, é luz. É luz. É como este experimento de interferometría, solo que no camiño lle poñen un péndulo, unha masa grande, non? Unha masa grande con uns resortes e unha serie de cousas. Entón, se chega unha onda gravitacional, que era unha das prediccións de Einstein, a onda gravitacional vai perturbar esa masa, non? E se perturba esa masa leva un espello. En todo ese camiño hai un espello, non? Hai varios espellos, pero un deles é o desa masa. Notan esa pequena vibración. Pero é como medir, bueno, a descripción era algo así como unha fracción de átomo medindo en unha cidade, non? O sea, medindo o tamaño de unha cidade e equivocarse na fracción de átomo, non? O sea, é un experimento moi sensible. Pero é gracias a esa bifurcar a luz e facela outra vez, compoñela outra vez. Aí é onde detectamos, porque a luz ten unhas frecuencias extremadamente pequenas como para extremadamente altas, por tanto, longitudes de ondas extremadamente pequenas para poder detectar eso, ¿no? Con medidas normales non podíamos facer nunca eso. Einstein predeciu as ondas gravitacionais, pero tamén predeciu que nunca se iban a poder medir. Por eso son moi escépticos respecto ao que di Marcus de Satua de que nunca sabremos o que é o tempo, ¿no? Einstein decía nunca podremos medir as ondas gravitacionais porque evidentemente non hai acontecimientos que podan facer perturbacións que non podamos medir, ¿no? Pois mira, se poden medir. Hai pouco tempo e hai varios experimentos en Japón, en Europa hai varios, en Italia, concretamente, en Alemania, en Rusia, hai varios experimentos que están buscando. E vamos, hoxe en día nunca pensou que se podía desintegrar o átomo, según creo, ¿no? Tanto como desintegrar o átomo, bueno, sí, porque o átomo xa en 1905, en 1896 xa Thomson xa
decía, presentaba su modelo atómico, diciendo que o átomo tiña electrón centro, ¿no? Y Rutherford xa, en 1905, ese mismo ano, efectivamente, aunque antes Einstein manifestó algo así, pero en 1905 xa Rutherford presentaba o seu modelo donde había protóns e electróns e xa a relatividade artificial, o sea, xa se sabía que se podía, non sabían como, pero sabía que se podía, o sea, que bombardeaban e aparecían partículas, ¿no? O sea, que non sabían exactamente, non, todavía non estaba unha dura teoría, non, a física nuclear, pero estaba xa en camino, estaba xa moi avanzado, ¿no? E, bueno, basicamente, entón, que o tempo, bueno, no libro comento un pouco, non? É posible que o tempo exista na nosa escala, sea un produto, unha propiedade emerxente. Aquí isto usaba sempre para explicar que é a temperatura, que é a enerxía térmica dun corpo e que é a calor. Son tres cousas moi relacionadas, pero que solamente existen na nosa escala. No mundo cuántico, no mundo das partículas non existe a temperatura. A temperatura ten que ver ca velocidade media das partículas, para decirlo de outra forma. Se as partículas se moven a moita velocidade, esa cousa ten moita temperatura. Se as partículas dunha cousa se moven a pouca velocidade, ten pouca temperatura. Sempre lles poñemos un exemplo para fácil. Imaginadevos un claustro, todo o mundo moi quieto, moi tal, eso é un estado sólido. Se empezamos unha clase de secundaria, se empezan a mover un pouco, bueno, tal, non sei que, xa estamos en un estado líquido, non? Xa as partículas son máis independientes. E se vamos a primaria, xa non te digo nada, saltando as paredes, por o teito e tal, eso está no estado gaseoso, non? Pero, pois, esos tres estados teñen que ver ca velocidade media das partículas, non? Entón, se vas ao mundo das átomos, a temperatura non existe. É unha propiedade que emerxe na nosa escala. É un dato estadístico, é unha propiedade estadística que ten que ver ca velocidade media das partículas. Igual que a enerxía térmica ten que ver ca suma de todo, non? Pode haber corpos de moita temperatura, pero con pouco calor, non? Por exemplo, moita temperatura e pouco calor relativo, por exemplo, moita temperatura e pouco calor, o lume dun misto. Encendes un misto, pasas a man por aí, non te vas a queimar. Ten moita temperatura, ten a temperatura para iniciar o queime dun papel, non? Sabes a película Fahrenheit 421, non? 451. Ten moita temperatura, pero ten pouca calor, non te queima. En cambio, a auga, 100 graus, moita menos temperatura, metes a man en 100 graus de agua e queima, non? Bueno, pues, basicamente eso. Son propiedades emerxentes. E o tempo é moi posible que sexa unha propiedade emerxente. Que quere decir isto? Que no mundo cuántico a mellor non existe. Apuntan moitos xa por aí de que o tempo no mundo cuántico non existe. Claro, que ocorre? Que depois vas subindo e dis, o tempo non existe, din os físicos. Non, o físico non di que o tempo non exista. Na nosa escala existe. Non existe no mundo cuántico. Non existe para un electrón. Non existe para dous electróns, pero existe na nosa escala. É o mesmo, sempre te poño o mesmo exemplo, cando se fala de moitas cousas. Por exemplo, un panadeiro, unha panadeira, cosa que traballa en panadería, eu non sei onde vai a estar mañán, ás 7 da mañán. Pero se collo todos os panadeiros e panadeiras de Coruña, a 7 da mañana estarán cocendo, probablemente. Non sei se me explico. Un é indeterminado. Cando se fala dese indeterminismo da cuántica, estou indo un pouco do libro da... Pero bueno, estou manteñendo no tema do tempo. Non sei se me manteño no tempo. Bueno, pois, a idea basicamente é esa. Que un panadeiro non podes predecir. Unha panadeira non podes predecir o que vai pasar, non? Pois pode estar de baixa, pode non ir a traballar, pero o conxunto de panadeiros sí. Entón, o número fai cualidades xa, non? O sea, entón, claro, cando se extrapolan esas cousas, a cuántica, tal, non? Hai Roger Penrose, que traballou con Stephen Hawking, e agora se dedica a explicar a conciencia a través da física cuántica, non? E di que ten que ver con os partículas máis pequenas que o átomo, claro, é dificultosa, conciencia, todo o que ten que ver con seres vivos ten moito que ver ca información. Non somos física e química 100%, pero unha física e química especial, que acumulan información acumulada durante millóns de anos, miles de millóns de anos, e esa fai que cada un de nós sexamos exclusivos. Non sei se me explico, o ADN e toda esta cousa, non? Eso é o que encerramos, e eso non se encerra en un átomo ni dentro de un átomo de partículas subatómicas, non? Fai falta moita estructuras moito máis complexas, non? Entón, ese home é un Roger Penrose, xa digo, é un dos grande que traballou con Stephen Hawking e fixo aportacións de un tipo de universos e cousas así. Pero claro, eso a comunidade científica está vendo como algo extraño, suena moi raro, a conciencia que ten que ver con partículas subatómicas. Pero hoxe en día está moi de moda isto de meter a física cuántica a calquer cousa, metes a física cuántica e quedas moi ben, o sea, parece que é, non sei que. Pero a física cuántica funciona na física cuántica, no mundo do moi pequeno. Igual a outro sitio non funciona. Cada cousa ten que estar no seu contexto. Por exemplo, o tempo é posible que non exista na física cuántica. Eso explicaría moitas cousas. Por exemplo, cousas tan raras como porque un electrón pode pasar por dous sitios ou pode estar dos sitios a vez, e que non existe vez para ele, ese é o tema, o sea. Entón se apunta por aí.
pero sinceramente vimos rematar dicindo que non temos ni idea todavía de que sabemos que é relativo con respecto ao espazo, eso sí.